Bueno, muy buenos días y feliz año a todo el mundo en este 10 de enero del año 2025, cuando son las 9:02. Vamos a iniciar entonces el primer pleno del año. ¿Eh? San Gonzalo, me dicen que es San Gonzalo hoy, todo coincide. Bueno, hoy me apunta aquí el señor secretario. Hoy es el 10 de enero, no se puede decir feliz año. Mañana 11 yo creo que ya no procede, pues ya poco queda. Le hemos puesto unos caramelos hoy porque son excedentes de alguna bolsa de la cabalgata. Así que hemos puesto unos caramelos a los presentes y junto con las aguas, que por cierto las aguas no lo hemos dicho, pero de hace unos meses, creo que desde septiembre me parece. Septiembre, octubre, sí, septiembre. Es una cortesía de la empresa Cabreiroá, que no le está facturando al ayuntamiento por las aguas que nos ponen aquí en los plenos, ¿vale? Bueno, las últimas facturas, antes había facturas, lo digo porque en el pasado pleno que fue Alba, que nos decía el tema de las aguas y se me olvidó decirle cuando me lo dijo, que los últimos 4 meses creo que ya no nos cobraban. La anterior empresa sí que la cobraba, pero Cabreiroá, con lo que hemos hablado, no nos cobraba el agua. En cualquier caso, la cobraron o no, la íbamos a tener igual, claro. No. Ella supongo que la traerá de casa, ¿no? ¿Traes el termo? Ah, traes el termo, bien. Ella no utiliza agua de esta, ¿vale? Muy bien. Pois vamos entonces ya que a posta en conocimiento o tema das actas, non temos ningunha acta, non, señor secretario? Hoxe. Non, hoxe non. Porque se aprobaron el anterior, non, supongo. Sí. Bueno, pues entonces, punto número 1, posta en conocimiento das sesión ditadas desde a data de celebración do último pleno. Punto número 2, posta en conocimiento do escrito presentado por dona Sonia Ogando Vázquez, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, comunicando con don Francisco Javier Rodríguez Novoa González, incorpórase ao dito grupo tras o seu nomeamento como concelleiro no pleno do pasado 13 de decembro. Punto número 3, posta en conocimiento do escrito presentado por don Francisco Javier Rodríguez Novoa González, comunicando a súa integración no Grupo Municipal do Partido Popular tras o nomeamento como concelleiro no pleno do pasado día 13 de decembro. Punto número 4, posta en conocimiento do escrito presentado polos concelleiros electos do Partido Popular que, tras a incorporación do concelleiro don Francisco Javier Rodríguez Novoa González, comunican como queda integrado o grupo. Punto número 5, posta en conocimiento do informe de tesorería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de novembro do ano 2024. Empezamos entón xa cas partes resolutivas na que temos unha proposta de ordenanza, despois temos 4 mocións, co cual o pleno rápido debería acabar sobre as 12 da mañá, media hora arriba, media hora abaixo, máis ou menos. Entón, parte resolutiva, empezaremos co 6.1, sería a Ordenanza Xeral da Contribución Especiais para Ampliación do Servicio Público de Prevención e Extinción de Incendios. Vai explicar a concelleira Tamara Silva a nosa proposta. Ten a palabra previamente o señor secretario. Gracias. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concellería de Facenda de 3 de xaneiro de 2025, a Comisión de Pleno, por 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 5 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular, do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE e do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e elevar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar provisionalmente a Ordenanza Fiscal Xeral das Contribucións Especiais para a ampliación do Servicio Público de Prevención e Extinción de Incendios e Salvamento do Concello de Ourense, que figura como anexo do presente acordo. Segundo, de conformidade co disposto no artigo 17.1 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, o presente acordo provisional, así como o texto da ordenanza fiscal anexa ao mesmo, exporase ao público no taboleiro de anuncios deste concello durante o prazo de 30 días hábiles a fin de que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamaciones que estimen oportunas. Terceiro, dita exposición ao público anunciarase no Boletín Oficial da Provincia de Ourense en uno dos diarios de maior difusión da mesma e comenzará a contar o seu prazo a partir do día seguinte a aquel en que teña lugar a última das devanditas publicacións. Cuarto, en caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública, de conformidade co disposto no artigo 17.3 do mesmo texto legal, entenderase definitivamente adoptado o acordo, ata entón provisional, sin necesidade de novo acordo plenario. Quinto, o acordo definitivo de imposición e ordenación da contribución especial e o texto íntegro da ordenanza fiscal deberá ser publicado no Boletín Oficial da Provincia de Ourense, producindo efectos o día seguinte ao da súa publicación e permanecendo en vigor ata a desaparición do obxecto do mesmo ou ata a súa modificación ou derogación expresas. Moi ben, pois empezamos xa co turno de debate. Tamara Silva, por favor, e a exposición defendendo o grupo de goberno desta proposta, cando queiras. Bueno, moi bos días a todos, bos días, señor alcalde. O que traemos aquí, como acaba de ler o señor secretario, é a aprobación dunha ordenanza fiscal xeral de contribucións especiais para a ampliación do servicio público de extinción de incendios e de salvamento do Concello de Ourense. Precisar primeiro que quere decir isto de contribución especial. Trátase dun tributo que grava a un sector específico por recibir un beneficio específico por unha mellora que realiza o Concello de Ourense. Trasladado a isto. O Concello de Ourense fai melloras no servicio de extinción de incendios, xa sexa nas súas infraestructuras ou no equipamento a bombeiros ou demais, o que quere decir que vai haber menos accidentes ou estes van a ser menos graves, que beneficia directamente ás aseguradoras porque van a ter que pagar menos indemnizacións. Por iso este tributo recaería especificamente sobre este sector porque é un beneficio específico deles. Vale? É o que quere decir esta ordenanza de contribucións especiais. Por que é necesaria? Hai un antecedente desta ordenanza. No ano 2017 levouse a cabo unha ordenanza específica de contribucións especiais para un proxecto concreto plurianual de 4 anos que se levou a cabo no mandato de Jesús Vázquez, pero que tiña unha duración concreta, era un proxecto específico de unha anualidade de 4 anos. Polo tanto, a día de hoxe non temos ordenanza de contribucións específicas, non existe, de aí a importancia de aprobar unha ordenanza de contribucións específicas. No proceso de elaboración, dende a xefatura de bombeiros, con coordinación xeral, faise un anteproxecto de lei con data do 7 de febreiro, que se remite ao órgano de xestión tributaria, que emite informe no 16 de setembro, cun anteproxecto, co anteproxecto de ordenanza para a súa aprobación e remite á asesoría xurídica e ao Tribunal Económico Municipal, que fai un informe desfavorable con data do 17 de setembro. Mandado por a Concellería de Facenda, a Coordinación Xeral realiza un informe de aprobación da ordenanza respondendo ás suxestións que fai o TEA, elaborando a ordenanza para a súa aprobación. Este informe, que é o que traemos aquí hoxe, esta proposta de ordenanza, ten o conforme do asesor xurídico xeral, do conforme do xefe de órgano de xestión tributaria, e traese ao pleno para a súa aprobación. Vou a citar os puntos discrepantes co TEAN, por si suscita algunha dúbida para a súa aprobación. As observacións que fai o TEAM son de carácter formal, que este informe, a proposta de ordenanza subsana, refírense sobre todo ao artigo 4 e ao artigo 8. No artigo 4 fai referencia á base impoñible das contribucións e o TEAM, di que non debe de ser dun 90% como estaba estipulado, senón que será preciso xustificar a porcentaxe de repartición para cada proxecto específico, onde sempre debe de existir polo menos nun 10%. É dicir, que o 90 entraría dentro desa suxestión, pero di que ten que ser específico para cada proxecto e non como ven aquí. Cousa que a proposta de ordenanza xa contempla tal cual pon o TEAM. En canto ao artigo 8, os acordos de imposición de ordenación concreta de contribucións especiais para cada plan de ampliación do Servicio Municipal de Extinción de Incendios. Que quere dicir? Que debemos de recoller unha imposición concreta ou as ampliacións ou subsanacións das modificacións deben ser en cada caso concreto. Tamén, tal cual recomenda o TEAM en aras do criterio proactivo do verbo do mesmo, se recolle exactamente que a base impoñible en canto aos criterios de reparto estarán fixados na propia ordenanza. Que supón esta ordenanza, a aprobación desta ordenanza que queremos traer aquí? Pois supón un incremento nas prestacións do servicio de extinción de incendios, supón a incorporación de máis medios técnicos, tecnolóxicos, vehículos, maquinaria, mellora na calidade das prestacións do servicio de extinción de incendios incorporando novas tecnoloxías, mellora na calidade das infraestructuras do propio servicio, incremento de unidades de equipamento, obras de infraestructuras, adquisición de novos equipamentos, formación de personal, é dicir, que se vería moi mellorado este servicio coa incorporación desta ordenanza, porque senón non podemos usar e non podemos facer uso desa aportación que poden aportar as aseguradoras. Por iso solicitamos a vosa aprobación e nada máis. Moitas gracias. Perfecto, Tamara, moitas gracias pola explicación. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Luis, cuando queiras. Bueno, pois moi bo día, feliz ano a todas e a todos. O que acaba de facer a concelleira é o que se podía calificar como pór a venda antes da ferida. Fixo un relato sesgado, porque efectivamente cada un conta a feira segundo lle interesa. Hai unha parte que é certa do que acaba de dicir, pero eu creo que hai que contar a historia tal e como foi, non? Efectivamente, estamos diante dun debate importante por canto a aprobación desta ordenanza ten efectos directos e indirectos para a seguridade pública. Como dixo a concelleira, este tributo constitúe un recurso para o financiamento de gastos do Servizo de Prevención e Extinción a costa das compañías de seguros que operan no ramo de seguros de incendios e elementos naturais, non? Por certo, as compañías non regalan absolutamente nada. Este non é un agasallo altruista, porque ao final elas tamén se benefician directamente de que a mellores servizos de extinción, menos indemnizacións, non? Pero eu creo que este debate temos que acometelo desde dúas perspectivas distintas. Unha, efectivamente, desde unha perspectiva podemos definir como formal xurídico procedimental e outra que para nós é moi importante, un debate de fondo, non? Desde a perspectiva formal xurídico procedimental, efectivamente, hai un informe proposta do coordenador xeral na que fai unha proposta de ordenanza e apela a unha cuestión que despois, efectivamente, vamos a ver como vai cambiando, non? Nese apelo que fai o coordenador xeral, fala de que a ordenanza proposta dá cumprimento aos principios de necesidade, eficacia, proporcionalidade, seguridade xurídica, recalco de seguridade xurídica, transparencia e eficiencia, non? Digo que recalco de seguridade xurídica porque efectivamente hai un informe do Tribunal Económico Administrativo do Concello de Ourense, composto por tres persoas de recoñecida competencia e capacidade, presidido por o secretario do Pleno, que di que esa proposta non se axusta a dereito e, ademais, xustifico con abondosa xurisprudencia, non? O que fai o coordenador xeral no seu segundo informe é, bueno, intentar facer unha especie de encaixe de bolillos, por certo, hai que dicir que o fai ben, non? Para acabar concluindo que efectivamente a seguridade xurídica non era tal. E aquí hai, bueno, algunhas cuestións que creo que corroboran o que acabo de dicir. A pesares de darlle voltas e máis voltas, non? Envolvendo os informes en un papel de exquisito celofán, a realidade non se pode agochar. Dice, non se comparte a observación do Tribunal Económico Administrativo, non obstante, e por razóns de seguridade xurídica, acepta os postulados do Tribunal Económico Administrativo. Non se comparte a observación do Tribunal Económico Administrativo, non obstante, modifica o artigo. Bueno, ao final é o que se pode definir, para que nos entendamos todos, como unha recollida de cable. E decía que o obxecto da ordenanza, que se pode entender, non? Eu podo entender a pretensión do goberno municipal de dicir que hai que facer unha ordenanza con carácter xeral e que despois sexa a Xunta de Goberno a que decida como e para que se gasta o diñeiro, pero que aínda que eso poda ter na súa lóxica unha certa razón de ser, non está xustificado, como digo, desde o punto de vista legal, porque a lei e a xurisprudencia din o que din, non? Por tanto, o que lle corresponde ao Pleno é determinar si esta proposta se axusta ou non a dereito e si, por tanto, ofrece seguridade xurídica tal e como defendía o coordenador xeral no seu informe proposta, non? E falo do debate de fondo, non? Cecais é o momento de abordar cal é a situación do Servizo de Prevención e Extinción de Incendios, incluída tamén a ubicación do parque. Porque eu creo que este é un debate importante que agora xa se me está agotando o tempo e deixo para a segunda quenda. Gracias, Luis. Por parte do Partido Socialista, María. Cuando queiras. Bo día, grazas, Aníbal. Feliz ano a todos. Ordenanza de contribucións especiais. Tal e como explicou a concelleira, as contribucións especiais páganse neste concello, en todas partes, Porque cun servizo de carácter xenérico que beneficia a un colectivo, se benefician, neste caso, as compañías aseguradoras. O Goberno de España, por exemplo, o Ministerio, durante o ano 2023, conseguiu, grazas ás contribucións especiais por parte das compañías de seguros que se benefician do traballo que fan os nosos servizos de prevención de incendios, 9.000 millóns de euros. No caso do Concello de Ourense, estamos a non ingresar os cartos que UNESPA paga a este Concello dende hai moitos anos, polo menos dende o 2020 non temos datos anteriores. A historia neste Concello é como se fan as cousas. A idea é que este pleno, que o Concello de Ourense, aprobe unha ordenanza xenérica para poder obter estos cartos das compañías aseguradoras e logo poder invertilos no servizo de bombeiros. O problema é que se se adquiren esos cartos, se se cobran esos cartos con carácter xenérico, logo, á hora de aplicalos especificamente a un proxecto concreto, non se poden, segundo os informes técnicos do Concello de Ourense, non se pode facer con carácter xenérico. É un xeito, por parte da coordinador da alcaldía e do goberno municipal, de reducir a burocracia no Concello para que posteriormente sexa máis sinxelo aplicar o procedimento. Pero se ti, cando estableces no Concello de Ourense un procedimento xenérico, non tes en conta aos distintos servizos que interveñen no Concello, logo isto non se vai a poder aplicar. Entón, o problema neste Concello é o de sempre. A idea é boa porque todo o que sexa un beneficio para o servizo de extinción e prevención de incendios que ten actualmente moitas carencias, sería extraordinario. E tal e como dixo a concelleira, se realmente se incrementasen as prestacións, os medios técnicos e tecnolóxicos, se mellorase a calidade das infraestructuras e se fosen a adquirir novos equipamentos, esto sería unha boa idea. Pero ti non podes facer intentar diminuir a carga burocrática dunha administración sen ter en conta aos distintos servizos que participan nesta administración pública, porque se non están de acordo nin o Tribunal Económico Administrativo porque carece de seguridade xurídica a ordenanza e che están a decir que así non se pode facer, esto non se vai a poder aplicar para reducir os prazos no futuro. É única e exclusivamente porque comenzan o exercicio financieiro no mes de setembro. Se o fixésemos en xaneiro, febreiro ou marzo, o mellor sí que se podería facer. Tamén sería interesante que no servizo en concreto de extinción de incendios se comezase por pagarlle aos bombeiros da nosa cidade. Por lo tanto, dende o Partido Socialista consideramos que os procedementos administrativos son complexos. A reducción das cargas burocráticas é moi interesante, como podería ser a dixitalización da administración. Este non é un procedimento que esté avalado por o Concello de Ourense e, polo tanto, non vai a poder ser aplicado nun futuro e os tempos que se pretenden acortar non se van a poder aplicar. E levamos sen ingresar o diñeiro das aseguradoras que poderían mellorar o servicio de extinción de incendios dende hai máis de 6 anos. Polo tanto, teñen que intentar crear un proxecto para o servizo de extinción de incendios, realizar as imposicións con carácter determinado ás compañías de seguros e posteriormente executar esos proxectos, e se pode ser no primeiro trimestre do ano e con informes de intervención xa sería extraordinario. Grazas. Moitas gracias, María. De nada. Por parte do Partido Popular vai a ser Sonia. Cuando queiras. Gracias, Aníbal. Muy buen día y feliz año a todos. Esta ordenanza que se trae al Pleno para aprobación provisional creemos que está bastante completa y contiene un buen articulado. Pero también es verdad que al estudiar el expediente nos surgen algunas dudas sobre los informes obrantes en él. Voy a intentar ser lo más breve posible, voy a ir al grano porque tras las intervenciones de mis compañeros no voy a repetir todo lo que tenía aquí preparado, entonces voy a hacer cuatro matizaciones. Este expediente comienza con una providencia de incoación, elaborado por el coordinador general. Seguidamente se emite un informe propuesta por el órgano de gestión presupuestaria, que es favorable. En el apartado de tramitación del expediente considera necesario, entre otros, un informe de fiscalización de intervención, que no consta en este expediente. Y aquí nos encontramos con la primera duda. Seguimos con el dictamen sobre el proyecto de esta ordenanza por el TEAM, que es el Tribunal Económico Administrativo Municipal. Es un dictamen de carácter preceptivo, pero no es vinculante. Se hace un análisis exhaustivo del texto con observaciones en varios artículos y finaliza con una conclusión sobre lo que se debería modificar, siendo un informe desfavorable. Pero, por último, se emite un informe del coordinador general que está firmado por el jefe del órgano de gestión tributaria en funciones, por el asesor jurídico general en funciones, quedando así solucionado el requisito de una emisión de un informe de asesoría jurídica, y en este informe se motivan todas las consideraciones en las que se discrepan con el dictamen del TEAM. Aquí también nos surgen algunas dudas, pero es de carácter interpretativo, y analiza y motiva por qué considera que el informe de fiscalización de intervención no es preceptivo. Para concluir y para no repetir lo mismo que dijeron mis compañeros, tenemos algunas dudas, pero el coordinador general reformula el anteproyecto elaborado en su día, introduciendo modificaciones puntuales para garantizar la seguridad jurídica en vista de las observaciones del dictamen del Tribunal Económico Administrativo Municipal y, además, motiva y fundamenta por qué no considera preceptivo el informe de fiscalización de intervención. Gracias. Segundo turno, Tamara Silva, de Democracia Ourensana, Grupo de Gobierno, cuando quieras. Bueno, vou a aclarar algunhas pequenas dúbidas que xurdiron ou a corrixir algunhas cousas que se dixeron. Quero pensar que por descoñecemento ou por error e non por intencionadamente, vamos a decir. O señor Seara dixo que esta é unha ordenanza de carácter xeral para logo poder aprobar os proxectos por xunta de goberno. Non, como pon no informe, se lemos todo o informe non de xeito sesgado, porque lemos cachos que nos interesa, pon que eso debería de ser aprobado por o pleno. Van a vir aquí cada un dos proxectos específicos. No tocante ao que dixo a señora María, a aprobación desta ordenanza ten un carácter xeral que no caso de aprobarse logo cada proxecto específico viría aquí a pleno para a súa aprobación. Non é que non sirva para logo aplicarse. Se nós aprobamos esta ordenanza fiscal, queda de base porque é unha ordenanza xeral e logo solamente temos que aprobar un proxecto específico que se base nesta ordenanza e que ven aquí a pleno para a súa aprobación. E non ten os mesmos procesos de elaboración, os mesmos procesos administrativos, a elaboración dunha ordenanza que a elaboración dun proxecto específico. Coa base desta ordenanza xeral, logo elaboramos un proxecto específico en cada caso que traeremos aquí a pleno, pero non temos que traer a aprobación dunha ordenanza xeral. Os procesos administrativos son completamente diferentes. No tocante, que xa dixeron varios, bueno, en xeral os tres grupos, todas as aportacións que fai o TEAM foron contempladas neste informe e foron subsanadas. E no caso de, bueno, o PSOE que fai mención a que non hai informe de intervención, como logo explicou a señora Sonia, é que non é preciso, é que hai unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza, non é que o diga eu ou que o diga, no, hai unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Castilla-La Mancha que dice que non é necesario. Leo textualmente. Do 13 de abril de 2022. No se encuentra en dicho Real Decreto precepto alguno que establezca que el interventor haya de emitir informe previo de la aprobación ou modificación de las ordenanzas. Non é preciso o informe. Por iso non está. Nada máis que engadir, contamos coa voso apoio para a súa aprobación porque entendo que polo que dixeron ambos os tres grupos ven os beneficios que se pode obter para a nosa cidade, para a nosa seguridade, a aprobación desta ordenanza. Nada máis. Gracias, Tamara. A continuación, Luis Seara del BNG. 4 minutos, Luis, cando queiras. Ben, algunhas precisións. Bueno, reducir a burocracia non pode implicar en ningún caso a conculcación da norma, non? E aquí xa temos experiencia abondo de como se pode conculcar a norma para reducir a burocracia, non? Os bonos do comercio, por exemplo. Falaba a concelleira de que non é preceptivo o informe do interventor. Bueno, é cuestionable. Vostedes falan dunha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Castela-A Mancha, por certo, danlle carácter de xurisprudencia cando lle interesa, E cando non lle interesa, cuestionan a xurisprudencia ao Tribunal Supremo e hai que ir simplemente ao expediente. Mire, efectivamente, vostedes modificaron o punto de partida e modificaron o punto de partida en base ás discrepancias do Tribunal Económico Administrativo, que din que tiña que existir un acordo de ordenación anual aprobada polo Pleno, non un acordo de imposición como era o que figuraba no informe proposta do coordenador xeral. Ben, e vamos ao debate de fondo. Mire, eu falaba de que igual é o momento de abordar cal é a situación do Servizo de Prevención e Extinción e mesmo a ubicación do parque, non? E eu fágome unha pregunta, ten Ourense un corpo de bombeiros ben dimensionado e aquelado á nosa realidade? Bueno, pois eu creo que a resposta é non. E a resposta é non porque agora mesmo hai 54 efectivos e na RPT figuran 68. Por certo, gustaríame o concelleiro, que está pendente do teléfono, nos explicara para cando vai a sair esas 14 plazas da oferta de emprego público, non? E tamén, por certo, cando se lle vai pagar aos bombeiros o que se lla debeda? Estamos a falar de unha plantilla a que se lla debedan as dietas do ano 23 e 24, a nocturnidade, festividade de vacacións e extra do ano 2023 e 24, e a maiores o diñeiro e produto das sentenzas. Cantidades que andan de media por 40.000 euros por persoa, algún a debédanse 55.000 euros, nada despreciable cifra, e a pesar diso, se algo teñen demostrado é a súa enorme capacidade e profesionalidade. E digo que tamén este diñeiro ten que servir, ou debería servir, para mellorar os medios materiais tamén. Hai, como se sabe, que seguir con un proceso de renovación dos vehículos, dado que algún está moi vello xa non se utiliza. Hai 2 días que os bombeiros empezaron a facer o curso de formación para poder utilizar esta motobomba que acaba de chegar. E, por certo, tamén unha cuestión, que pasa con eses máis de 4 millóns de euros que están inmobilizados procedentes do MESPA? Como é posible que a día de hoxe non se xestionara ese diñeiro, non? E pensamos, por certo, que en algún momento deberíamos falar dunha outra ubicación do Parque dos Bombeiros. Por unha parte, pensar na construcción dun edificio en un sitio distinto que reúna todas as condicións exixibles, un edificio que sexa funcional ás necesidades das bombeiras e dos bombeiros, mais tamén desde o punto de vista urbanístico, por canto actual está nunha zona de interese termal en a que está previsto o futuro desenvolvemento de proxectos estratéxicos. Por tanto, eu creo que estas son cuestións que tamén hai que abordar, deberíamos de abordar en algún momento, espero que non a moi tardar, e en todo caso nos ímonos a abster. Moi bien. Cristina María, perdón. Gracias. María. María del PSOE, cuando quieras. Gracias. O tema é, aprobación desta ordenanza con carácter provisional, ordenanza de carácter xeral, vai a servir para mellorar o servizo de extinción de incendios do Concello de Ourense, do xeito que sea, para mellorar os seus medios técnicos, para que consigan mellores infraestructuras, dende logo non para solucionar o tema dos pagos que se lle debedan ao servizo de bombeiros. Este é o xeito. A idea do goberno municipal formulada exclusivamente a través do coordinador da alcaldía, que o seu propio nome indica que debería de coordinar aos distintos servizos do Concello de Ourense, e os servizos do Concello de Ourense non están de acordo con esta ordenanza para o obxectivo que queren conseguir. Esta ordenanza, este é o xeito no que se pode destinar os cartos das compañías aseguradoras ao servizo de extinción de incendios. O goberno municipal indica que sí, que esta é a maneira na que, de xeito máis eficaz, óptimo, con menores cargas burocráticas e Con menores cargas burocráticas e de xeito máis eficiente. Desta maneira poderíase mellorar e dotar de novos medios humanos, humanos non, técnicos, económicos e materiais ao servicio de extinción de incendios. Dende un punto de vista da seguridade xurídica, do procedimento administrativo e a nivel fiscal, porque dirá a sentencia do tribunal de non sei donde o que sexa, pero se o informe de intervención fose a ser favorable, seguramente esta ordenanza estaría informada pola intervención municipal e non andarían buscando excusas sen que ninguén llas pida, porque ninguén llas pediu, para que non informe a intervención municipal esta ordenanza, se fose a ser favorable. O mellor era e non, nunca o saberemos porque non está informada por a intervención municipal. Bueno, hai distintas interpretacións xurídicas que din que pode ser así, ben, hai distintas interpretacións xurídicas que din que este é o xeito de que podamos mellorar o noso servicio de extinción de incendios. Mellorar o servicio de extinción de incendios ten un interese público que está por riba dun escrupuloso cumprimento do procedimento administrativo, pero o incumprimento do procedimento administrativo, non o digo eu, o di a estadística, xa nos ten levado a moitísimos problemas de aplicación neste concello. Nós pensamos que así non o van a poder facer. Temos que esperar o mes de novembro, cando o goberno municipal traia a este pleno o proxecto específico para mellorar o servizo de bombeiros. O mellor non é en novembro, é no mes de marzo, ogallá. Pensamos que así non se vai a poder facer. Vostedes consideran que sí, son o goberno, teñen esta facultade de facelo así. A ordenanza, dende un punto de vista técnico, ten eivas, o Concello de Ourense non está de acordo coa súa aplicación, non contan co aval da intervención municipal, pero vostedes consideran que non é necesario nada disto e este é o camiño. Ben, o tempo daralles ou non a razón e que alguén lembre que o Partido Socialista vaise abster para que vostedes podan facelo á súa maneira. É dicir, cando isto non se poida aplicar, a responsabilidade será do alcalde de Ourense e do goberno municipal. Estás equivocada, mujer. La responsabilidad... No, si hablas tú, luego me dejas responderte, ¿eh? Mira. Que ahora no es... Ah, pues acabaste. No, no acabé. Ah, perdón, perdón, perdón. Ahora sí que acabé si no vas a hablar tú. No, que estás equivocada, que la responsabilidad no es nuestra. Estás equivocada, la responsabilidad no es nuestra, pues es nuestra responsabilidad política, nada más. Nosotros si tomamos estas decisiones porque estamos avalados por distintos órganos directivos, no solo por el coordinador general. Está también avalado por el jefe jurídico del Ayuntamiento de Ourense y está también avalado por el jefe, no, por el jefe del órgano de presupuestario, ¿no?, de Hacienda. Entonces, hombre, son tres funcionarios del Ayuntamiento de Ourense que han hecho estos informes. Entonces, bueno, si es lo que tú digas, nosotros nos tenemos que fiar de los técnicos. Y hay tres técnicos que han dicho eso. Entonces, no es nuestra responsabilidad, no, no. Si esto fuera ilegal, no sería nuestra responsabilidad. Por eso estas personas cobran un sueldo, por informar y darte un informe. Sería nuestra responsabilidad si nos metemos a hacer cosas sin avales. Claro, sin informes jurídicos no nos avalen. O sea que ahí estás equivocada. Bueno, por favor, Sonia Ogando. Nada, no voy a intervenir en este segunda... Pero sí que voy a anunciar que el Partido Popular se va a abstener en esta votación. Muy bien, pues nada más. Vamos a votar este punto, por favor. Votos a favor. 10 votos de Democracia Ourensana, votos en contra, ninguno, y abstención de PSOE, de PP y de BNG. Decir que en el pleno pues están todos los presentes y simplemente falta pues el exalcalde de Orense, que es actualmente concejal socialista, el exalcalde de Orense Paco Rodríguez, que lleva un año y medio sin aparecer por aquí, solo vino a 2 o 3 plenos, y es increíble porque ya estamos en el año 2025, las elecciones fueron en el 2023 y sigue sin aparecer, es un desprecio absoluto a la ciudad de Orense, el tener un acta y no aparecer por aquí, porque no es alcalde. Si fuera alcalde, obviamente le está esperando que haya una carambola para ver si lo nombran alcalde, y mientras no aparece por el pleno. Es un desprecio vomitivo que hace hacia la ciudad de Orense absoluto. Bueno, vamos ya con las mociones. Entonces, esta ordenanza pues queda aprobada. Y ahora nos vamos ya con mociones que son 4. La primera es del PSOE, la siguiente es del PP, luego tenemos una del Bloque y por último otra del PSOE. En total son 4 mociones. Empezamos con el PSOE, que es la 6.2. Primera moción, En el orden del día va con el punto 6.2 e es moción do Grupo Municipal Socialista para solicitar ao Goberno Municipal a elaboración e posta en marcha dun plan para a creación de aparcadoiros disuasorios en Ourense. Quen vai falar? Natalia. Moi ben, un segundiño. Entón son 5 minutos, Natalia do PSOE, cando queiras. Ben, moi bos días a todos e a todas. Desexarvos tamén un moi feliz ano 2025. Comezamos coa primeira iniciativa do ano por parte do Partido Socialista cun tema que consideramos que non só está de actualidade, senón que unha demanda histórica para esta cidade máis necesaria ca nunca. Hoxe traemos a pleno unha iniciativa para crear un plan de aparcadoiros disuasorios para a nosa cidade. É evidente que Ourense, dende fai décadas, conta cun déficit de aparcamento tremendo. E máis, coa chegada de novas dotacións e infraestructuras á nosa cidade. Na última década, como recordaredes, hai un novo centro de saúde no Couto, un novo edificio xudicial. Tamén temos a chegada da alta velocidade que está a convertir a estación de Empalme nun lugar de aparcamentos irregulares de maneira masiva, coa chegada de persoas que chegan no tren. E os puntos negros que xa existían na zona centro, que sabedes que dende a supresión do que eran os bolardos convertiuse nunha autopista e tamén nun lugar de aparcamento ao libre albedrío de coches e de outros vehículos durante todas as horas do día. E, como non, as entradas e saídas dos colexios da nosa cidade que seguen a estar en dobles, triples filas, a entrada e a saída dos mesmos, dos alumnos e as alumnas e dos seus pais, non? Ben, como tamén recordaredes, no ano 2019 aprobábase e tamén se presentaba o Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello de Ourense, un plan de mobilidade no que fixemos aportacións todos os grupos políticos e participamos activamente, un plan de consenso que estaba orientado a dirixir a Ourense hacia un proxecto de mobilidade sostible e cara a unha cidade adaptada ao século XXI, moderna e, loxicamente, máis verde e preparada para os peóns máis que para os vehículos. Ben, ese plan que estaba, no que estaban recollidos tamén un plan de específico de aparcadoiros disuasorios que propuxeron diversos colectivos, tamén aportacións, pois leva nun caixón os últimos xa case 6 anos. Poucas medidas dese plan se levaron a cabo por parte deste goberno municipal, que nos últimos 5 anos ten a fronte ao partido político de Democracia Ourensana, neste caso o alcalde Gonzalo Pérez Jácome. Os aparcamentos disuasorios non son un invento, son unha medida que fomenta a mobilidade sostible, que se levou con éxito en moitísimas cidades do noso país adiante e que deu os seus froitos, sobre todo no que é o fluxo de tráfico nas zonas de acceso ás cidades e tamén na reducción da contaminación nas mesmas. Ben, este debate non é casual que o traigamos outra vez a pleno, trouxeron outros grupos políticos, incluso Democracia Ourensana trouxo unha moción similar no seu día. A día de hoxe non sabemos que pasou durante estes 5 anos para que a súa proposta non saíra adiante cando teñen responsabilidade de goberno, e hoxe quizáis está máis de actualidade que nunca cando se pon sobre a mesa a posible supresión da hora e de zonas de aparcamento para os veciños e veciñas de Ourense. Para nós ten que haber alternativas de aparcamento antes de tomar decisións que repercuten á cidadanía, a poder ser asequibles tamén para o peto dos cidadáns e que leve aparellado o fomento do transporte público, que tamén é unha asignatura pendente e que vemos que cada día o transporte público no Concello de Ourense, o servizo de transporte urbano, vai a peor, desgraciadamente. A pesar de ter unha nova flota, a pesar de que o goberno municipal di que os novos vehículos son moi modernos, a realidade que viven e vivimos todos os veciños e veciñas é que os autobuses, as frecuencias, As chegadas, as saídas, as condicións nas que viaxamos son cada día peores. E ben, logo seguirei na segunda quenda explicando algún antecedente, pero hoxe traemos esta proposta en positivo para que dunha vez por todas se poñan en marcha alternativas coma esta e de verdade podamos desconxestionar a nosa cidade. Sí, por favor, Por favor, gracias, Natalia. Vamos al siguiente partido en este debate, que será el BNG. Sí, y va a ser Ruth Reza. Cuando quieras. Bo día, moitas grazas. Pois dende o BNG tamén para esta moción sobre os aparcadoiros disuasorios, pois que botamos man tamén do plan de mobilidade urbana sostible, un plan cuxo limiar está asinado polo alcalde, por Gonzalo Pérez Jácome, e un plan no que establece unha serie de obxectivos, non? Entre eses obxectivos están un modelo de cidade a longo prazo, e a verdade é que nós non vemos por ningún lado ese modelo de cidade que pode establecer o goberno municipal. O que sí vemos son cuestións deslavazadas, atrapalladas, cousas que se inician, que non chegan a ningún sitio, que se anuncian, que non se chegan a facer. Polo tanto, eso é o que estamos vendo. O modelo de cidade, dende logo, non o vemos. E entre os obxectivos específicos aparece un que é o de garantizar os aparcadoiros. E nese obxectivo, para garantizar os aparcadoiros, pois fala de varias medidas e entre elas está o plan de aparcamentos disuasorios nos barrios, aparece aí. E dentro deste plan de aparcamentos disuasorios nos barrios, pois anunciaba o alcalde xa, bueno, pues, aparece recollido aquí no plan de mobilidade urbana sustentábel, que o 17 de abril de 2020 o alcalde anunciaba o primeiro aparcadoiro deste tipo, aparcadoiro disuasorio, e que se ía construir... Está no libro, e que está escrito aí no libro, e que se ía, un anuncio do alcalde, que se ía construir nun espazo das Lagoas, fronte ao edificio politécnico do campus de Ourense, sí, e ao carón da residencia universitaria, con acceso pola avenida Otero Pedrayo, que eran tres niveis de construción baixo terra e un orzamento aproximado de 4 millóns de euros. Pois isto que está anunciado de 2020, tamén di que xa estaba iniciada a redacción do proxecto, pois sí, a día de hoxe, xaneiro de 2025, pois non sabemos como está, non sabemos nada de nada, si sabemos que esa parcela vaise empregar para o edificio administrativo da Xunta, non? Parte, e non sabemos se sigue adiante a construción deste aparcamento, si non, si o proxecto se paralizou, si non temos coñecemento de nada deso. Despois, aquí xa non aparece, pero sí que veu a pleno varias veces o aparcamento disuasorio na zona da Ponte, o de Coto de Canedo. Un aparcadoiro tamén de 300 disuasorio, sí, bueno, o aparcamento disuasorio. E disuasorio e de baixo custe. Pom. Entonces, non sabemos tampouco si vai seguir adiante ou non, porque anunciaban vostedes que en decembro de 2024 estaría rematado. Estamos en xaneiro de 2025, non está rematado, ten fondos europeos, neses fondos europeos tiña que estar o proxecto rematado, se non lembro mal, a mediados do 2024, e, de 2025, perdón, en xuño de 2025, e xa pediron unha prórroga para decembro de 2025. Tamén queríamos saber si vai adiante, si non, porque aí non se moveu ningunha pedra, non sei que pasa co proxecto básico, si xa se redactou, si non, si xa está, si xa si lle deu ok o proxecto básico, non temos coñecemento do proxecto de execución, supoño que estará en proceso de redacción, ao mellor non, porque aínda non ten ok o proxecto básico, pero vamos cun pouco, van vostedes, cun pouco de retraso. E despois tamén fala, en relación aos aparcamentos, que debería haber unha segunda ronda de aparcadoiros, que serían os rotatorios para os residentes no centro urbán ou quen precise pois acceder realmente ao centro co seu vehículo. E, ademais desta segunda ronda de aparcamentos, de aparcadoiros rotatorios, tamén fala de que habería que revisar o que hai e como funciona e en relación aos aparcadoiros. E fala tamén aí da hora, non? Da zona azul, que di que se considera necesaria, polo que habería que definir novas zonas reguladas. Habría que definir novas zonas de hora porque as zonas da hora actuais están desaparecendo. No, esto o que digo, este é o que di o vale, o Plan el de Mobilidade informe, Urbana sí. Sustentable, cuxo limar Sí. Entonces, porque as están desaparecendo, porque están sendo porque estaban en zonas que agora son zonas de acceso restrinxido, son zonas nas que se favorece ao peón. Non, entonces Pasaron os minutos. Pois queremos saber cal é o plan que ten vostede, o plan B. <laughs> Vale, moitas gracias. Moi ben. Bien, ahora, por favor, el Partido Popular es... Ah, tes razón, perdón. Inma, por favor. Buenos días a todos y a todas. Buenos días, señor alcalde. Esta moción que presenta hoy en el Pleno el Partido Socialista nos suena, más bien nos resulta familiar. Y no es porque desde el Partido Popular defendemos y estemos familiarizados con políticas de sostenibilidad, de transporte público eficiente cada vez que gobernamos, y no solo porque lo implante en sus medidas la Xunta, en estas formas de sostenibilidad en sus políticas, sino que en este pleno y este grupo municipal han traído a pleno múltiples propuestas sobre este tema. Y las he traído yo personalmente hace unos meses en una moción relativa a este tema. Y me alegro, por cierto, que por fin el Partido Socialista haya entendido que es necesario seguir haciendo presión para que estas medidas las acate de una vez este Gobierno. Para refrescarles la memoria, le decía, en el mes de agosto propusimos al Pleno una moción relativa a la movilidad sostenible y en ella promovíamos una modificación y actualización del PEMUS, del Plan de Movilidad Urbana Sostenible. Por cierto, un plan muy completo, pero que sigue completamente abandonado, como decía el resto de grupos, por este Gobierno. Y en esa moción también traíamos que se instaurara de manera rápida la zona de bajas emisiones. Y digo de manera rápida porque es de obligado cumplimiento y a día de hoy seguimos sin saber qué pasa con la zona de bajas emisiones. Y luego pedíamos una mejora del transporte público, que fuera más eficiente y que atendiera a las demandas de nuestros vecinos. También pedíamos en esta moción la puesta en marcha de aparcamientos disuasorios, una medida que iba incluida en esta moción y que también consideramos que es una medida completamente necesaria. Y es una medida que no solo se quedó ahí, sino, como ustedes bien explican en su moción, a raíz del anuncio del señor alcalde de la supresión de la ORA, que no es la primera vez que anuncia esta medida, desde el Partido Popular pedíamos de manera reiterada informes técnicos, informes jurídicos que avalaran esta decisión. Porque lo que no podemos es suprimir, acabar o cerrar servicios de los ciudadanos sin ofrecer primero alternativas. Porque de esto es de lo que va la política municipal, de proponer soluciones, de proponer alternativas a nuestros vecinos, y así lo entendemos desde el Partido Popular. De hecho, el 16 de diciembre, el Partido Popular poníamos en prensa que pedía al Concello que habilitara aparcamientos disuasorios, porque realmente vemos que es una falta clara en nuestra ciudad. Así nos lo remiten nuestros vecinos, así lo sufren, no solo ellos, sino también personas que vienen a trabajar, turistas, personas que quieren acceder a nuestro comercio desde las villas. Es necesario que se habiliten estas zonas. Pero ahora mismo ya hay mucha gente que está utilizando el parking del Carrefour, que lo dejan para ir a trabajar, Expourense, el parking de Vistahermosa, el Couto, para luego coger un bus o utilizarlo entre dos personas para luego venir en transporte público. Lo que nos indica esto es que la gente necesita, utiliza y demanda aparcamientos disuasorios que el ayuntamiento no le da. Entonces, ¿qué hace la gente? Buscar alternativas que el Concello no le da, señor alcalde. Y, por supuesto, lo que sería ideal es acompañarlo de un transporte público eficiente para unir lo que son estos puntos con el centro urbano. Porque nuestro objetivo como ciudad debe ser conseguir de Ourense una ciudad sostenible para disminuir el uso del vehículo privado en la movilidad cotidiana, en la movilidad del día a día. Pero para eso, ¿qué necesitamos? Alternativas, como transporte público eficiente y aparcamientos disuasorios. Así que conseguiremos, pues lógicamente, una menor congestión viaria, reducción de emisiones contaminantes, y eso va a redundar en la mejora de la calidad de vida de nuestros vecinos. Gracias. Gracias. Bueno, este es un tema fascinante que ha traído aquí el PSOE, porque obviamente expone un tema sobre movilidad fundamental y aparte de eso, pues, es un tema ideológico muy importante y aparte es un tema también psicológico. ¿Por qué digo que es psicológico? Porque realmente se puede tocar todos los palos y uno de ellos es el tema de la psicología. Esta moción de los parques disuasorios representa, pues, una falacia más de la mente y es lo que, sin hacer analogías, es lo que para un tonto, lo que esto se dice cuando le enseñas a un tonto, le gusta más que a un tonto un caramelo, algo así, esa expresión castiza que hay, ¿no? Y lo que quiere decir es como hay una serie de elementos que si suenan bien, vuelven locos a los políticos. Aquello que suene bien los vuelve locos. Carril bici los vuelve locos a los políticos. Son un absoluto fracaso en toda España. El que pronto se va a inaugurar en Ourense, supongo que tendremos que suprimirlo al poco tiempo de que se inaugure, un sinsentido que está haciendo la Xunta de Galicia. ¿Por qué? Porque como sonaba bien y un técnico que no tiene ni puta idea de movilidad dijo que había que poner un carril bici que atravesara todo Ourense, pues se le ocurre hacer un carril bici que le quita espacio a la ciudad, apenas va a ser utilizado y es realmente un peligro para los peatones. Bueno, los parking disuasorios es básicamente lo mismo, y he hecho aquí una serie de sandeces que han hecho ustedes, que lo único que se quedan con ustedes es lo bien que suena parking disuasorio, movilidad, descongestionar el centro y mejor para el medio ambiente. Y con esas palabras son felices y pueden tirar millas, pero la realidad no es esa. La realidad no es la que ustedes han expuesto. La realidad es la que es. Bueno, tengo aquí todos os papeles, non lle vou dar a volta cada vez que falgo dun, senón. El alcalde de Madrid, Almeida, anuló sus futuros parkings disuasorios, del PP, por cierto, Inma, que tú decías del PP donde gobernamos. Bueno, el alcalde de Madrid, Almeida, anuló sus futuros parkings disuasorios porque los nuevos no llegaban al 30% de ocupación. Esta es la razón por la que los aparcamientos disuasorios de Madrid no funcionan. La capital cuenta con 20, pero no están llenos y muchos conductores explican los motivos del fracaso. PSOE y Bloque que gobernan Santiago de Compostela, y actualmente está el Bloque gobernando Santiago de Compostela. El deterioro avanza en el infrautilizado aparcamiento disuasorio de San Lázaro en Santiago de Compostela. Solo se llena cuando hay partidos del Compostela. Si no, prácticamente está vacío, ¿vale? Aquí está. En Valencia, Compromís busca resolver el fracaso de los aparcamientos disuasorios en Valencia. Uso irrisorio de los parques disuasorios, 6 coches al día en Pitís y 20 en Fuente de la Mora. Los parques disuasorios de Murcia, estamos haciendo un recorrido por toda España, ¿eh? Los parques disuasorios de Murcia siguen sin cumplir su objetivo, décadas después de su planificación, con cifras de ocupación bastante bajas en algunos casos. Incluso habla aquí la RAC también. Aunque parezca mentira, así son los aparcamientos disuasorios de San Sebastián. Y dice, llevan décadas debatiendo, pero no hay ninguna fecha de hoy. En Zaragoza, el anterior alcalde ha sido incapaz de construir los aparcamientos disuasorios que anuncian bombo y platillo. ¿Por qué? Porque hablan, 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 pero en el fondo no los hacen porque saben que no tienen sentido. Donde los hay, fracasan. Barcelona elimina los aparcamientos disuasorios de Les Planes por iniciativa vecinal. ¿No decían ahí que hay unos colectivos que lo piden? Pues iniciativa vecinal. Desgranamos las quejas vecinales por los aparcamientos disuasorios. Rebelión vecinal contra los parques disuasorios. Vecinos de 8 barrios de Madrid protestan por la construcción de barrios de parques disuasorios. Esta es la realidad. Hay casos de éxito con los parques disuasorios, sí, y es lo que un pouco decía Inma, que decía, sería ideal que estuvieran con una línea de transporte público. No, mujer, sería ideal no. Es lo primero que tiene que haber. Y el parking disuasorio es el anexo, el complemento, no es al revés. Recuerda aquella frase que se decía, hay gente que para ser rica se compra un coche de lujo. No, no, el coche de lujo es el efecto. Primero eres rico y luego te compras un coche de lujo. Una cosa es el efecto de la otra. Bueno, pues esto es al revés. Primeramente, la analogía no es correcta, no es exactamente simétrica, pero es lo que, el mensaje sí que lo que quiero transmitir. Es al revés. Primero tienes que tener una línea que a la gente le interese de transporte público y luego la gente va a aparcar cerca de esa línea. Pero eso no hay que llamarle transporte, no hay que llamarle aparcamiento disuasorio, como llaman ustedes. ¿Por qué? Porque algún progre le puso ese nombre, a la gente le encantó y es lo que utiliza. Que es que disuade de ir al centro. ¿Pero qué dices? No es así. No es así para nada. Mira, precisamente lo acabas de dicir tú, que le iba a dicir nosotros antes. Si ya hay en Ourense, en Carrefour y en Expourense y en Vista Hermosa zonas para aparcar y no se llenan nunca. ¿Para qué quieres más hacer parques disuasorios? Segundo, los parques disuasorios suelen hacer en las grandes ciudades, no en las pequeñas ciudades. Otra mentira que ustedes contado, que Ourense tiene un problema de aparcamiento. Precisamente donde Ourense no tiene problema de aparcamiento, el parking disuasorio técnicamente es para que la gente deje disuada de ir al centro, que aparques en la periferia y desde la periferia vayas con transporte público al centro. Precisamente Orense, si no tiene problemas de aparcamientos, es en el centro. ¿Por qué? Porque desde hace 8, 9, 10 años nunca se llenan, excepto en Navidad, los parkings que tenemos. No se llenan prácticamente nunca. Es decir, Ourense no tiene problema en el centro. Claro, lo que no puedes hacer es aparcar gratis. La hora es prácticamente gratis porque es ridículo. Ahora, si tú vas a un parking que de pago, no hay ningún problema de aparcamiento. Donde hay problemas de aparcamiento es en el Couto, que es donde hay que hacer un parking como Dios manda, es en las lagunas, que es donde realmente queremos hacer ese parking, es en el puente, que hace falta otro parking, precisamente que no tiene nada que ver con lo que dicen ustedes. Hacen parkings para esa zona, no para que aparques allí y vengas al centro. En el centro no hay problema ninguno. Vas a un parking y pagas. ¿O qué quieres? ¿Darle aparcamiento gratis a los que vienen de fuera? No, hombre, porque entonces no me hagáis como aquí una vez, recuerdo el Partido Popular, creo que era Mario Guede, que nos hicieron una solicitud unos peregrinos que iban a pasar por Ense, 200 peregrinos, si le podíamos dejar Oira para dormir, porque iban a Santiago de Compostela. Y yo me opuse, dije, pero, hombre, yo me opuse, aquí está en la oposición, pero dije, pero ¿cómo vamos a ponerle el Oira para que duerman? Que paguen y que vayan a los hoteles, como Dios manda. Y luego cogen y hablamos con esa gente que quería venir y decía, es que si nos dejáis dormir en Oira, nos queda más dinero para gastar en Santiago. Bueno, pues nosotros no estamos aquí para darle aparcamiento gratis a los que vienen de fuera. Los que vienen de fuera tendrán que pagar. En tal caso, tendremos que dar primero aparcamiento gratis a nuestros ciudadanos. Bueno, ¿qué quiero decir con esto? Tiene el nombre de parque disuasorio que lo vuelve loca a la gente. ¿Y qué ocurre? Que algunas leyes te obligan a estas historias. El PEMUS. El PEMUS que tenemos es un documento tremendamente deficiente, pero que era obligatorio. Por eso tuvimos que hacerlo, ¿vale? El que lleve ahí mi firma, yo ni siquiera lo leí, pero es un formalismo que sabéis que hay muchos documentos que nosotros que yo firmo y que por supuesto no leo. Es un rollo de políticamente correcto que queda bien. ¿El PEMUS qué tal está? Pues el PEMUS para mí es tremendamente deficiente. Para mí es tremendamente deficiente. Y lo de los parques disuasorios es la paranoia del nombre de un progre, que es una mala traducción del original de Estados Unidos, que es park and ride, que es aparca y monta. Igual con el blog anda diciendo por aí, es que tenemos nosotros ahora un sistema en Compostela que, como é? Bica e vai, que levas un neno ao colexio, entonces bica e vai, que es unha copia del que hai en Inglaterra, que es bike and ride ou algo así, ¿no? Vale, o sea que ni siquiera el blog no es capaz de inventar nada, no, que hace todo copias. Entonces, lo que quiero decir con esto es que es el nombre, se vuelven loco, el original es park and ride, y la clave no es el parking disuasorio, la clave es una línea de transporte. Por eso, el único parking disuasorio que funciona en España y que no son exactamente parking disuasorios son los del metro de Bilbao. ¿Por qué? Porque son aparcamientos cerca de las bocas de metro. Entonces, coño, es cojonudo, claro. Yo me voy a Bilbao con el coche, lo dejo cerca de una boca de metro y el metro te lleva a todas partes. Sería ideal. Es como si en Madrid tú ahora mismo empiezas a poner aparcamientos cerca de bocas de metro que están a las afueras, coño, es una maravilla. No tienes que entrar a Madrid, me meto en el metro y ya está. ¿Vale? Entonces es la historia. Entonces yo creo que el concepto que tienen ustedes es totalmente erróneo, totalmente equivocado, y nosotros lo tenemos que utilizar muchísimas veces porque lo obliga la ley y porque dan subvenciones. Por ejemplo, el parking que vamos a hacer en Ponte Canedo, que ya está en marcha, ¿cuántas plazas son, Fran? 300? Son 330 plazas que va a empezar la construcción, esperemos, en febrero. Se le pone el nombre de parking disuasorio porque nos dan una subvención. De hecho, Europa financia el 15%. ¿Cuánto financia Europa, Fran? ¿El 15 o el 20? Claro, entonces tienes que jugar con estos nombres que le encantan a los burócratas. Pero no es un parking disuasorio. El que se va a hacer en Ponte Canedo, en realidad no es un parking disuasorio, porque el nombre en sí es perverso. ¿Qué es eso de parking disuasorio? Es una atrapallada. Y tampoco va a utilizar la función de park and ride. La gente no va a dejar el coche en el puente y luego dice, ah, me voy al centro de Orense, lo voy a dejar en el puente y después voy en autobús. Nadie va a hacer eso, hombre. Nadie va a hacer eso, porque no te compensa, no te compensa. O sea, voy a buscar a alguien al colegio, Salesiano Samarista. Ah, pues dejo el coche aparcado en Vistahermosa, voy en bus, traigo a mi niño y después ya nos marchamos. Nadie hace ese rollo, hombre. La gente mete el coche aunque tenga que pagar un poco, ¿no? Y realmente, si lo que queréis hacer es quitar los coches de la ciudad, echarle huevos y hacer lo que hace Manchester o Londres, que lo prohíbe. En Manchester todo el mundo utiliza el autobús. ¿Sabéis por qué en Manchester la gente utiliza todo el mundo el autobús? Porque está prohibido ir con el coche al centro. Entonces nos queda más remedio que utilizar el autobús, ¿no? Y el resto son medidas de queda bien que realmente no tienen mucho sentido. Nosotros, en su día, y esto es verdad, en una empresa privada está muy bien visto cambiar de opinión. Y en la política, pues es lo peor que puedes hacer. La gente tiene hasta el extremo aquel chiste de Groucho Marx, estos son mis principios y no tengo otros. Mofarse, cuando realmente no es así. El cambiar de idea, si mejoras, es totalmente obligatorio. Nosotros cantidad de veces, yo he cambiado muchísimos de los postulados, yo y mis compañeros también, supongo, pero yo personalmente he cambiado muchísimos de mis postulados y dice, oiga, entonces usted, de hecho Luis Ara me lo dice a veces, cantas líneas de autobuses fixo? Por moitas. Si es para mejorar, que me importa cambiar? Recuerdo aquí, se lo dijo un día a María, nosotros criticábamos las modificaciones de crédito. ¿Por qué? Porque pensé que era un error. Pues no, no son un error. Y lo mismo ocurre con los parkings disuasorios. Nosotros también nos dejamos llevar por el canto de sirena del nombre parking disuasorio, qué bonito, y podemos aquí traer propuestas, como creo que vimos en un folleto electoral y alguna moción, que realmente ese concepto pues estaba equivocado, al menos como se planteaba. Y yo creo que cambiar de idea, si es para mejorar, es algo que se debe alabar. Y ustedes no, ustedes critican y hay que permanecer en el error siempre. Pues nosotros no. Bueno, vamos al siguiente turno, por favor. Natalia Benítez, cuando quieras. Ben, acaba de dicir vostede que Ourense é unha gran cidade, non? Pois eu creo que máis ben Ourense a vostede quédalle grande. Teño que decirlle, bueno, máis ben preguntarlle como se denomina en psicoloxía, da que vostede é experto, a unha persoa, a un grupo político que aló polo mes de marzo de 2019 traía unha moción a pleno relativa á habilitación de prazas de estacionamento no auditorio municipal e á creación de aparcadoiros disuasorios en puntos de entrada á cidade, marzo 19, entrou a gobernar esta cidade en maio de 2019 ata o día de hoxe, fai máis de 5 anos, e agora aposta abertamente por privatizar os aparcamentos da cidade e cambiar de opinión simplemente polos seus intereses persoais económicos, non precisamente en defender o público e o peto dos cidadáns. Gustaríame saber como se chama esa teoría en psicoloxía. Ben, con respecto ao Partido Popular, decirlles que tamén lles debería sonar familiar a vostedes que aló polo ano 2013 a Xunta de Galicia presentaba un proxecto que se denominaba o Plan Sectorial de Aparcamentos Disuasorios da Xunta de Galicia, que foi presentado para que o Concello de Ourense fixera aportacións. De feito, gobernaba en solitario o Partido Socialista neste concello, e presentamos un total de 6 posibles ubicacións que se tiñan que xestionar urbanísticamente para ubicar novos aparcamentos deste tipo na cidade. No entorno do acceso centro, no acceso norte da cidade, na estación, no entorno feiral de Expourense, tamén no entorno do campus universitario das Lagoas e na zona do Couto. Dese plan, desde fai máis de 12 anos, a Xunta de Galicia non volveu a dar resposta. Entonces, entendo que lle sona familiar e tamén que vostedes gobernaron nesta cidade a posteriori, 2015 a 2019, con Jesús Vázquez como alcalde, e non fixeron nada en absoluto para levalo adiante. Ben, eu quero centrarme nestos últimos 5 anos. Como dicía a miña compañeira Ruth Reza, neste concello, en cuanto á mobilidade, nin hai plan A nin hai plan B. Falta de vontade política, falta de xestión urbanística e tamén improvisación nas medidas que se tomaron. E chapuzas, chapuzas como a de o casco histórico convertido nunha selva de vehículos, como o fake da licitación do transporte urbano ou como o bluff da supresión da ORA o pasado 1 de xaneiro. Vaise perder a oportunidade, a gran oportunidade de recoller para a cidade, non só porque interese, señor alcalde, moitos fondos Next Generation para a mobilidade e tamén para a vivenda, precisamente porque a vostede o único que lle interesan esos fondos é para pagar os seus caprichos, porque non ten ningunha visión nin modelo de cidade moderna nin neste sentido. E ben, hoxe, para concluir, gustaríanos que todos impulsáramos este tipo de alternativa porque creemos que é necesaria, que para esta cidade sería unha aposta de futuro, porque sí temos un problema de aparcamento e porque dende o Partido Socialista, e non porque sone mellor ou peor, creemos que nesta cidade hai que facer unha aposta política pola mobilidade sostible. Moitas grazas. A ver, Natalia, primero,. Lo medible no es opinable. No tenemos un aparcamiento no tenemos un problema de aparcamiento en el centro porque tenemos plazas en los parkings privados que no se llena prácticamente nunca. Así que no hay un problema de aparcamiento. Habrá un problema, si quieres, económico de que no pueda pagárselo. Pero no me digas tú también que quien tiene un coche que cuesta 30.000, 40.000 euros, después le tenemos que dar todo gratis. Es como cuando era la carrera de San Martiño, que nosotros fuimos los que dijimos hay que pagar como todas las de España, y dice, ¿y qué pasa con los que no pueden pagarla? Ya, o sea, después compran unas tenis de 200 euros y luego no tienen para pagar una carrera de 5 euros una vez al año, ¿no? Pues esto es un poco lo mismo. A mí no me digas tú que una persona que ya tiene un coche, con los gastos que tiene el coche de seguro, de compra de todo, de gasolina, de todo, no, tenemos que tenerle gratis porque tenemos que tenerle gratis. Mira, perdón, si usted gasta tanto en el coche, bien probaba de aparcamiento. Otra cosa, obviamente, es que nosotros lo podamos proporcionar gratis, si fuera así, pero si tiene un coste, pues es un coste, obviamente, tremendamente imputable a otros parámetros. Respecto a lo que me decías de los autobuses, Natalia, dices tú que el sistema de autobuses es un desastre. Mire, perdona, acabamos de conseguir récords de viajeros. Los viajeros no piensan lo mismo que tú, cada vez se utiliza más. Escúchame, ¿qué me importa lo que digas? Me importa lo que la gente haga. Esto es como Zara. A Zara no le importa lo que la gente diga, le importa lo que la gente haga, lo que la gente compre. Bueno, siguiente turno, por favor. Por favor. Ruth Reza. Ruth. Ruth, cuando quieras. Non, que bonito, e canto sabe das outras cidades do mundo e como as coñece, non? Pero que pasa con Ourense, non? Cal é o seu plan para Ourense? Un falsos parkings disuasorios que ao parecer agora pois teremos que pagar eses parkings disuasorios, según o que dixo, porque son falsos parkings disuasorios, un en Canedo, outro nas Lagoas e outro no Couto. Unas lagoas que leva cinco anos paralizado. E dice que isto que é un tema psicolóxico. Pois, dende logo que o que acontece en Pontevedra, o modelo de mobilidade que teñen en Pontevedra non é para nada psicolóxico, é algo real, non é psicolóxico. E tamén dice que non decimos máis que sandeces na oposición, que o único que facemos é decir sandeces. Bueno, pois o Bloque Nacionalista Galego remitiuse a este plan, ao plan de mobilidade sustentábel, e ao parecer pois non debemos ter nin idea de aparcamento, nin nada. Non, é verdade, remitímonos aquí, pero non debemos ter idea de aparcamentos ni nada, pero vostede sí que ten moita idea de aparcamento e de como se aparca pola cidade. É un gran exemplo de civismo para toda a veciñanza, incluso aparcando a veces diante de vados, que ninguén dentro do coche, é algo surrealista xa o que acontece. E tamén nos chamou moito a atención o que dixo antes, que dixo que sería a nosa responsabilidade si nos poñemos a facer cousas sin informes xurídicos, sin avais. É a nosa responsabilidade. Pois entonces entendo que todo o que aconteceu na hora, que foi a verdade moi de Nadal, todo o que aconteceu na hora, porque foi como día Panxoliña, yo me remendaba, yo me remendé, yo me eché un remiendo, yo me lo quité. Así pasou coa hora. Tivo a 12 traballadores en vilo durante meses e que se suspendía a hora e ao final primeiro decíanlle nun informe xurídico que sí, que o Concello podía, no informe xurídico dicía que o Concello podía remunicipalizar o servizo, despois vostede volveu a escribirlle asesoría xurídica e asesoría xurídica xa dixo, ah, vale, xa entendo, pois sí, pode suspendelo, hai que sacar un novo contrato, pero vostede pode suspendelo. E que necesidade hai, se hai que sacar un novo contrato, de suspender o que hai, se vai sacar un novo? Tivo a xente así, en vilo, e sigue atendo a día de hoxe. E a clave de todo isto, e entendo que por aí vai, dos aparcadoiros disuasorios, é de quitar a circulación de vehículos polo centro da cidade. E vostede que dice que di que en Ourense que non existen problemas de aparcamento, pero é que non veñan a aparcar, que se queden fora, que non entren eso é o que ten que pasar. Di que non hai problemas de aparcamento en Ourense, que están os parkings baleiros, non? Que es que non se enchen os parkings. Eu non dije vacíos, dije que non se llenan. Que non se... Entonces non hai un problema de aparcamiento. Ah, entonces ahora xa entendemos polo que quitou agora. A xente que pague, non? Que pague máis para aparcar, que se enchan eses parkings. Si non, claro, aí está, non? Que se enchan eses parkings. Eu tampouco podo creer, pero a clave é que non, tampouco podo creer o que lle escoito a vostede cando fala. Non me lo puedo creer porque ¿cómo puedes defender la ORA? Precisamente además en el PEMUS dice que hay que ampliar la ORA si después estamos hablando de parking disuasorios para que los coches no entren al centro. Es decir, por un lado no queremos que los coches vengan al centro, pero por otro lado defendemos la ORA, que es aparcar en el centro y donde los coches hacen tráfico de agitación, que son coches buscando dónde aparcar. Es totalmente contradictorio. Tú no puedes estar a favor de los aparcamientos disuasorios y al mismo tiempo de la ORA. Es contradictorio. No puedes. Por eso te estaba yo alucinando cuando te estaba escuchando. No, si estás a favor de los parkings disuasorios, tienes que estar en contra de la ORA, porque estás en contra de que los coches vengan al centro. Entonces nosotros creemos que no debe existir la ORA. ¿Por qué? Porque la ORA necesitamos librar las plazas para carga y descarga, porque se disparó la carga y descarga. Y es necesario también, se podía incluso hacer como hicimos en San Francisco, parking express, aparcar solamente 15 minutos y 15 minutos o media hora. Y luego es fundamental dejarlo para cantidad de servicios, como son, por ejemplo, ahora hemos comprado bicicletas eléctricas que ya se han adjudicado y que tenemos que poner los soportes de cantidad de bicicletas eléctricas, y eso le va a quitar aparcamiento. Luego usted habla del tema de reducir la ORA. La ORA ya se redujo en Orense. Había 1.500 plazas y ahora quedan unas 800. Ya se redujo a la mitad. ¿Qué me estás hablando de que de la ORA ahora si ya se redujo a la mitad? Y luego dijo una aberración, Ruth, una aberración tremenda. Me acabas de poner Pontevedra como ejemplo, diciendo, fíjese usted de lo que es Pontevedra, pero vamos a ver. Pontevedra es la pesadilla de los conductores, que es lo que estás defendiendo ahora aquí. Pontevedra prioriza el peatón y le da prioridad al peatón, y es respetable esa teoría y puede estar bien, pero hombre, no me pongas Pontevedra en este ejemplo de parques disuasorios, porque realmente Pontevedra es la pesadilla de los conductores. ¿Por qué te crees que además el señor Lores nunca consiguió mayoría absoluta y perdió las últimas elecciones porque fue más votado el PP, aunque luego el bloque tuvo que pactar con el PSOE? ¿Por qué las perdió? Porque cantidad de gente está descontenta con el señor Lores. Lleva 20 años en Pontevedra, fíjese qué desastre de alcalde, y nunca tuvo mayoría absoluta en 23 años. En 23. No es capaz de tener mayoría absoluta en 23 años, y las últimas las perdió las elecciones. Entonces, y me estás hablando tú de Pontevedra, ¿verdad? Es que realmente lo dices, luego lo de la ORA. Y luego otra cosa, acabas de decir una mentira porque tú eres lo de los parkings disuasorios que os vuelve loquitos con el nombre, es lo mismo que la Voz de Galicia y la región. Tú debiste leer hoy la Voz de Galicia, que trae una mentira, porque la Voz de Galicia dice hoy, el City Manager avisó a Jácome de la ORA y lo pone mintiendo como que me avisó antes. No, perdona. Nosotros en la ORA hicimos lo que nos dijo el asesor jurídico. Luego la empresa hizo una impugnación, y entonces el coordinador general emitió un informe, pero lo hizo a posteriori, pero la Voz de Galicia lo pone como que me lo hizo antes y que yo no hice caso. Es decir, el asesor nos avisó y yo no hice caso. Y luego, claro, vino las consecuencias. No, perdona, aquí hicimos lo que dijo el asesor jurídico. Y el tema de la ORA es muy fácil. Se va a intentar traer a pleno en el mes de febrero, a finales de febrero. A ver, ustedes que hacen? Ya lo estoy viendo. Mientras non se tomen medidas, non vamos a apoyar quitar ahora outras medidas. Medidas como os parques de que non valen para nada. Y le voy a dar otro dato. Yo estoy alucinando con ustedes. Están hablando de Carrefour, de Expourense y de Vistahermosa, hablando, no lo mencionaron, sí, lo mencionó primero ella y luego también lo mencionaste vosotros, diciendo que hay que hacer parques disuasorios. Y resulta que ponéis como ejemplo esos, pero si ya los hay, ¿para qué queréis más? Y además no funcionan. Tú vete a Carrefour ahora a ver cuánta gente hay. Nadie. Entonces, si resulta que la gente no utiliza Carrefour como parking disuasorio, ¿para qué quieres hacer más? Yo es que alucino, de verdad. Bueno, vamos por favor al PP. Por favor, Inma. Bueno, antes voy a contestar a Natalia, porque hizo referencia al plan de aparcamientos disuasorios que se abren en Galicia, en las urbes gallegas, en colaboración con la Xunta de Galicia. Y digo colaboración, ¿sabes por qué recalco lo de colaboración? Porque implica, por un lado, la ayuda autonómica, pero también la intención local. Porque parece ser que ahora, era raro ya que no se nombrara la Xunta, pero parece que ahora la Xunta de Galicia tiene que gestionar Ourense. No. La Xunta de Galicia gestiona la comunidad autónoma. Para gestionar Ourense, en este caso está el Concello y está Democracia Ourensana. Entonces, vuelvo a decir, hablamos de colaboración implica ayuda autonómica e intención local, las dos entidades, que aquí, por cierto, lo de intención local está ausente. Y digo que está ausente porque, fíjense, aparcamiento disuasorio en Pontevedra, gobernado por el BNG, en Coruña, por el PSOE. Ciudades pequeñas, Moaña, por el BNG. Y, sin embargo, tenemos la Xunta gobernada por el PP. ¿A qué me refiero? Hay distintos colores políticos en las distintas urbes y, en cambio, la Xunta solo gobernada por el PP. Entonces, Dígame, ¿dónde está el factor diferenciador? Que no lo veo. La Xunta, una sola, gobierna distintos colores políticos. Entonces, ¿dónde está el factor? Bueno, se lo voy a decir yo. Es la gestión local y municipal de Democracia Orensana, que precisamente se caracteriza por un desgobierno y la falta de gestión. Pero me parece mentira que no lo vea, porque nosotros como oposición lo estamos padeciendo todo el rato, porque los fondos de Next Generation muchas veces se pierden porque no llegan a tiempo. Las modificaciones de crédito las aprobamos tarde y mal y corriendo. Colaboración de la Xunta escasa. A nivel estatal, no sé cuántas veces vamos a defender Ourense. Entonces, lo de colaboración de la Xunta, ya digo, tiene que ser por un lado la Xunta y la intención local, que es lo que está ausente en este caso. Y en lo que se refiere a lo que decía aquí nuestro señor alcalde, de que son falacia, de que esos aparcamientos, mire, precisamente lo que tiene que hacer es escuchar más las necesidades de nuestros vecinos y ver que realmente sufren esa falta de aparcamiento, porque lo estamos viendo nosotros y nos lo están diciendo si no y lo lo hay. vimos en Vista Hermosa, lo vimos en el Couto y es una realidad. Eso le invito yo a que lo haga y vaya. Y en cuanto a que dice que en las ciudades pequeñas no hace falta aparcamientos, mire, señor alcalde, estoy hablando de ciudades pequeñas y grandes. Desde las instituciones europeas nos mandan la sostenibilidad en todo tipo de ciudades, sean pequeñas o grandes. Y la sostenibilidad pasa, como le dije en mi primera intervención, por disminuir la movilidad cotidiana con el vehículo privado. Y para ello hay que dar alternativas. Alternativas como son los aparcamientos disuasorios y como es un transporte público eficiente. Todo ello tiene que ir de la mano, ni una cosa más ni una cosa menos. Yo no le dije que fuera primero una cosa ni la otra. Tiene que ir todo ello de la mano. Lo mismo que la zona de bajas emisiones si queremos ser una ciudad sostenible, como dice Europa y el resto de las instituciones, y nos invitan a ello cada día. Y no podemos quedarnos atrás. Y por otro lado, solo decirle una última cosa, que me preocupa y mucho. Acaba de decir que en el PEMUS lo que hizo era lo vio deficiente, pero aún así lo firmó. Lo vio deficiente y lo firmó. Un alcalde que ve algo deficiente y lo firma. Desde luego, hay que hacérselo ver. Por favor, no vuelva a hacer eso, porque tiene una responsabilidad muy importante. Solo le digo eso. Gracias. Mire, mire, lo que es medible no es opinable. Ahora mismo están haciendo los parkings de Orense ofertas por aparcar. Algunos cobran, creo que son 40 euros de tarifa mensual, que es tirado de precio, Dios mío, por media jornada. Cobran 1 y pico, creo que la hora, y la mitad de los parkings están vacíos en hora punta. Obviamente en Navidad no, están vacíos. Entonces, Orense, repito, no es lo que digan ustedes, es lo que digan los números. No hay ningún problema de aparcamiento en el centro. ¿Por qué? Porque los parkings no se llenan nunca. No tienen ningún problema. Respecto a lo que usted decía, nosotros vamos a licitar el parking en Las Lagunas. Vamos a licitar en Salvador Dalí, que en Salvador Dalí ya está hecho el proyecto para el tema del Couto. Y vamos a empezar la construcción, no ya el proyecto en licitar, sino que la construcción ya inminente de un parking en el puente. Pero no, si en el pasado le llamamos parking disuasorios, fue por un error y porque me dejé liar con estas rollos progres que aparecen con los nuevos nombres, porque no es un parking disuasorio. En las pequeñas ciudades no hay parques disuasorios, ¿vale? La gente que aparque en Parque Canedo cuando esté construido en 2 años, no va de ahí coger un autobús a venir al centro, por Dios. Es porque va a la zona del puente. La gente que venga a las lagunas es porque de las lagunas viene andando, porque el parking está al lado del centro. Y la gente que vaya al parking del Couto es porque va a ir al pabellón, al Couto o bien andando al centro. Es decir, no va a ser un parque disuasorio que te quite de quitar el coche en el centro, porque el coche ya lo tienes que meter prácticamente en el centro, ¿vale? El tema que decías tú, de que es necesario que no vengan vehículos, con lo cual para eso hagamos parking disuasorios y transporte público, es una aberración en sí, porque ya tienes que utilizar el coche para llegar a este supuesto parking disuasorio con tal. Lo ideal sería que utilizáramos el transporte público ya en origen. Pero, ¿de qué me hablas tú de utilizar menos el coche si resulta que luego hay que dejarlo? Hay que dejarlo a las afueras de Orense y venir. ¿Tú te crees que alguien que venga a hacer un recado a Orense deja el coche a las afueras, hace trasbordo, coge el autobús y luego se vuelve? Puede ser uno de cada 100. La gran mayoría dice, mira, por Dios, prefiero meterme con el coche, pago 2 euros y no ando con este rollo de bajarme, aparcar y tal. Nadie lo hace. La realidad dice que lo que estáis planteando es una aberración. Y lo que acabo de sacar yo de todos los links de España que he mirado, que se puede ver, cualquiera lo podéis ver, de que es un fracaso en todas las ciudades, es la realidad. Y vosotros vivís al margen de la realidad, con vuestros rollos de cantos de sirena, porque queda bien. Y al final la realidad os pone cada uno en su sitio, y no tenemos más que ver las últimas elecciones, donde os puso la realidad. Bueno, vamos ya, por favor, a votar esta moción. Nosotros, debido a lo mal enfocada que está, nos vamos a abstener. Votos a favor? PSOE, PP y BNG. Votos en contra ninguno y abstención de Democracia Ourensana. Ahora, la siguiente moción é la 6.3, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á elaboración dun proxecto de recuperación dos camiños tradicionais de Ourense, identificando cada un deles cunha intención de recuperalos para todos os usos posibles, incluído o acceso ás fincas, a prevención de incendios e o fomento do uso lúdico e turístico. Cando estaba lendo esta moción, botábame a reír e xa mirarán despois cando fale o meu compañero Armando Gea, porque me botaba a reír. Estaba lendo esta moción do Partido Popular relativa á elaboración de proxecto de recuperación de camiños tradicionais de Ourense. Botábame a reír, despois xa mirarán porque me botaba a reír. Bueno, por favor, quen a defende no Partido Popular? É o señor Araújo. Moi ben, pois un segundiño. Araújo, cando queiras. No, sona, sí. Gracias, señor alcalde. Bo día para todos e tamén feliz comezo de ano para todos os compañeros de corporación e aqueles que nos estén a escoitar. Esta moción surxe a raíz das consultas que nos teñen feito nas últimas semanas moitos veciños de Ourense que recibiron a carta na que lles advirten que teñen que xestionar a biomasa das súas fincas, sobre todo das fincas que están perto dos núcleos de poboación, non? En todo o término municipal. Esta advertencia por parte da administración fai que todo titular de unha finca se active e busque a solución para limpar esas fincas. É certo que son efectivas, porque eu, por lo menos, percibo que os núcleos mudaron no que é a limpeza das súas contornas. Ao final funciona, non? Funciona a advertencia que che marca a administración de que se non o fas, pois podes incurrir en unha serie de problemas. É certo tamén que os núcleos de poboación cada vez están máis invadidos pola vexetación, non? Nos últimos anos, eu calcularía que nas últimas 3 décadas, por lo menos as que eu percibín, as últimas 3 décadas, calquera núcleo de poboación pasou de ser un espacio cultivado en diferentes tipos de cultivo a ser espacios verdes, non? ou espacios cheos de árbores ou espacios cheos de vexetación. Que nos trasladaban estes veciños? Trasladábannos que na maioría dos casos eles están dispostos, evidentemente non é que estén dispostos, teñen a obriga de xestionar esas propiedades, pero en moitos casos non son capaces de acceder ás fincas para limpar as súas propiedades porque os camiños que levan a esas fincas están intransitables. Están intransitables por as mesmas razóns que están as fincas con esa acumulación de biomasa, porque nos últimos anos deixouse de ir ao monte, concretamente a buscar a madeira, deixouse de ir a buscar os toxos, deixouse de ir a buscar a folla, todo aquilo que se usaba para dar cobertura á gandeiría ou á agricultura que se practicaba en calquera das, deixouse de facer, e polo tanto van pasando os anos e se xeneran capas e capas e capas de biomasa. E nos camiños pasou exactamente o mesmo, a cantidade de vexetación que vai acumulándose en todos os camiños e a cantidade de biomasa que se vai xenerando en todos eses camiños. A maiores de todo iso, evidentemente, uns camiños que non se usan co paso do tempo vanse autodestruindo polas correntes de auga ou mesmo por a caída das pedras que o que fan é impedir o paso de calqueira que os queira usar. De aí surxe esa moción. E esa moción eu quería conectala con un proxecto, non foi un proxecto, sino un estudio que fixeron os funcionarios do Concello de Ourense que tiveron a ben fai anos, e despois eu tiven a oportunidade, e tamén Jorge, neste caso Jorge Pumare, non lo había presentado a todos os grupos da oposición, de facer o aproveitamento dos camiños tradicionais para facer rutas para aproveitar para uso lúdico, non? Para uso deportivo, para a xente que lle apetece camiñar ou coñecer dunha forma diferente o noso término municipal. E de aí a conexión dunha cousa coa outra, quer dicir, o Concello de Ourense ahora mesmo pois tampouco poderá actuar en moitos camiños porque non están incluídos no inventario municipal. De aí o de facer un estudio deses camiños e ubicalos, darlles esa titularidade pública que en algúns casos está indefinida, para que se podan facer as inversións. O que estamos a falar, o que plantexamos, é que se empece a traballar. É complexo, pero no seu momento estes camiños foron as vías de comunicación que tiñan os nosos veciños, os nosos antepasados, para chegar a outros núcleos, para chegar ás fincas ou mesmo para chegar á cidade, non? E están perfectamente definidos, ou por menos se lles pode identificar, non? Quer dicir, isto non é unha cousa de poñerse e solucionalo xa de golpe, non? Pero sí poderíamos facer esa labor de empezar a descubrir de novo eses lugares que ahora mesmo están invadidos e de paso farían outra función que me parece tamén interesante cando chegue a época de lumes, que tamén en moitos casos poderían facer de perfectos cortalumes para evitar a propagación desto que nos acosa no verán. Fíxense que hai, xa remato, hai pistas que incluso en algún caso ten ampliado o Concello, pistas que puderon ser en algún momento incluso transitadas por vehículos, que ahora mesmo incumplen coa normativa, coa ordenanza que existe no Concello de Ourense en canto á proximidade. Señor alcalde, porque por explicar... Joder. Nada, esta contradicción municipal. Hai pistas que ahora mesmo incumplen a normativa municipal, a ordenanza municipal, en canto á distancia que teñen que ter determinadas especies do eixe de calquera camiño, non? Ahora mesmo se está a incumplir. O poño como exemplo porque se lles está a exixir aos veciños que cumplan e a administración local, pois evidentemente tamén debería cumplir. Moitas gracias. A continuación é o BNG, por favor, quen fala é o señor Puga. Cando queiras, Puga. Bueno, pois moi bon día a todas e a todos. Bueno, esta moción reflexa, basicamente, despois da exposición do compañeiro do Partido Popular, a transformación que foi sufrindo pois o Concello nas últimas décadas, non? É un reflexo da realidade que acaba sustanciándose, sobre todo nas zonas rurais, inda que non esquezamos que eso mesmo tamén acontece nas zonas urbanas, aquí concretamente no casco antigo, con moitos solares que son propiedade do Concello, que salen as silvas brotando por hasta as estradas. Pero bueno, no que o fundamental do problema reside na zona máis rural, non? Por tanto, na moción que presenta o Partido Popular, teño que dicir que son obviedades lóxicas, non? Que parece que efectivamente está na preocupación, motivada sobre todo por a chegada desas comunicacións á maioría da xente. Pero, en fin, a min o que me sorprende un pouco non é que o Partido Popular traiga esta moción, que nos parece correcto, xa lle avanzo, cousa que non acostumo a dicir, que lle vamos votar a favor, non? Pero teño que dicir que boa parte da redacción, home, non na súa integridade, pero na mesma lóxica, é a exposición de motivos da Lei 3/2007 de prevención de incendios forestais, que foi promovida polo Bloque Nacionalista Galega cando estivemos na Consellería de Medio Rural, e xa digo que nesa exposición de motivos é onde se fala da necesidade, debido á transformación da sociedade galega, da sociedade rural galega, despois dos lumes do ano 2006, da necesidade de facer todas estas medidas de prevención de incendios, entre elas o tema das faixas de protección, non? Digo que o curioso é que traigan esta moción con esta literatura e basada, xa digo, basicamente nesa exposición de motivos, porque eu estaba alí, estaba na Consellería de Medio Rural, non como deputado, pero estaba alí naqueles debates que se produxeron, creo recordar que foi no mes de marzo do 2007, cando se aprobou esta lei, e o Partido Popular votou en contra. De feito, o Partido Popular en aquel momento presentou 225 enmendas á aquela lei, lóxicamente con todo o dereito do mundo, pero unha parte importante deles iban en contra da posta en marcha desas medidas de prevención de incendio nas faixas de protección. Bueno, por lo tanto, benvidos, non? Despois fixeron o mesmo tamén coa lei de Banco de Terras, que parece que dixeron que o bloque que iba a expropiarlle as fincas á xente, cando chegaron ao goberno o señor Feijóo paralizou aquel proxecto tan interesante, tan ben acollido por parte do medio rural do Banco de Terras, e tardaron hasta o ano 2021 en sacar adiante unha nova lei, unha lei de recuperación de terra agraria, que xa lle digo que se en algún momento o Bloque Nacionalista Galego chega ao goberno, nós non a imos derogar, o que imos é aproveitala moito mellor do que están facendo vostedes. E, bueno, este problema que se nos trae aquí nesta moción non é un problema novo, por desgracia xa dos últimos anos, tamén nos momentos en que o Partido Popular estuvo gobernando entre o 2015 e 2019, non? Neste concello, non? Aluden nesta moción a unha última cuestión, que é a necesidade de promover que todos estos camiños, aparte de facer eses aproveitamentos lúdicos e que sirvan como faixas de protección, que se incorporen ao inventario municipal. É un último apuntamento que lles fago respecto desto. O inventario municipal foi aprobado en pleno do 3 de maio de 2024. O Bloque Nacionalista Galego abstivémonos en aquela votación porque cuestionamos parte dese inventario, sobre todo a parte económica que incluía, pero o Partido Popular, no mes de maio, estou falando do 2024, que é cando se deben limpar as fincas, tal e como establece esa lei de 3/2007, o Partido Popular votou a favor dese inventario, no que se recollen moitos dos camiños, pero supoño que faltan outros moitos deses camiños tradicionais, non? Bueno, pois teremos oportunidade no próximo inventario de intentar incorporar todas esas camiños aos que fan vostede mención. Nada máis. Moi ben, a continuación é o PSOE e é María, cando queira María. Grazas. A moción pasa igual un pouco como co expediente anterior. A recuperación dos camiños tradicionais, por suposto, debería de ser unha obriga para todas as administracións locais, sobre todo para o que implican a nivel de patrimonio cultural, porque necesitamos recuperar os nosos camiños tradicionais, como se fai, por exemplo, cos que dependen, cos que transcorren por o Camiño de Santiago, para poder entender o noso territorio, como foi evolucionando, como cambiamos dun modelo eminentemente agrario e gandeiro ao actual, pero si ben é certo que a moción é quedar ben o mellor con demasiada xente, porque hai distintos tipos de camiños, porque non é o mesmo acceso a unha parcela privada ou a núcleos de parcelas, que os camiños estrictamente tradicionais. O mellor é que non existe unha definición legal estricta do que é un camiño tradicional, senón por exclusión, porque a lei de estradas di todo o que non sexa unha estrada é un camiño tradicional. Non é certo que haxa que impor a titularidade dos camiños, porque por dereito consuetudinario todos os que non sexan privados son eminentemente públicos, e o mellor é, como sempre, unha cuestión de vontade política, porque isto non vai simplemente de que o Concello de Ourense remita cartas para a xestión de biomasa, que por certo remite esas cartas como cumprimento dunha obriga da Xunta de Galicia, da Lei 3/2007, non é o Concello. Si é o Concello que remite as notificacións aos titulares das distintas parcelas, pero é un cumprimento dunha normativa autonómica, porque é a Xunta de Galicia a que indica como se debe de xestionar a biomasa. Tampouco é certo que nos debamos de limitar a tarefas de desbroce, porque os camiños, realmente os camiños tradicionais, teñen elementos patrimoniais moitísimo máis importantes, como poderían ser os muros de mampostería, que houbo un tempo no que Galicia incluso se incluíu como patrimonio inmaterial, foi o primeiro ben que nós incluímos como patrimonio da UNESCO, entón poderíanse recuperar esos muros. O carácter tan xenérico da moción, na que todos estamos de acordo que todos deberíamos de ter dereito ao acceso á nosa vivenda sen ningún tipo de problema, sen que as escorrentías non se solucionen porque caen pedras nos distintos camiños. É certo que se nós habilitásemos no Concello de Ourense distintas sendas para o uso lúdico ou recreativo, hai moitísimos países que o fan, eso tería un beneficio económico para a nosa cidade, pero son tantísimas cousas que non se poden abordar de xeito tan xenérico. Ten que existir unha vontade política primeiro, ten que haber partidas orzamentarias habilitadas, temos que saber que é o que queremos facer. Queremos recuperar os nosos camiños tradicionais, aqueles que teñen un uso lúdico, queremos identificalos, existen no inventario municipal, os que non sexan de titularidade privada, según a Xunta de Galicia ten identificados todos os camiños, ou polo menos todos os que un satélite pode recoñecer no Xeotuga, e todos os que non sexan privados teñen un carácter público. Polo tanto, o Concello, a pesar de que normalmente intentan evitar as distintas administracións ter competencias sobre os camiños para aforrar cartos, poderían solventalo. Entón, a idea é magnífica porque a recuperación dos nosos camiños tradicionais ten un valor, sobre todo de carácter patrimonial e cultural, interesantísimo. Tamén podería enfocarse coa recuperación do acceso ás vivendas, se, por exemplo, o Concello de Ourense poidese solicitar ao Agader as axudas que proporciona o Agader para o acceso a parcelas agrícolas, non poden porque non teñen aprobada a conta xeral e non podemos agora mesmo solicitar subvencións á Xunta de Galicia, pero seguramente o Departamento de Facenda eso solucionará e poderíamoslo facer. Pero é tan xenérica que é inabordable, pero dende o Grupo Municipal Socialista animamos ao Concello de Ourense que se cadra o primeiro sería recuperar aqueles camiños, identificar aqueles camiños prioritarios para o Concello, os máis relevantes a nivel histórico, a nivel patrimonial, a nivel para que se poidan convertir en sendas peonís e recuperar un pouco da historia, da tradición da nosa cidade, porque a través dos camiños, eses que na época medieval foron tan importantes, sí que podemos pór en valor a nosa riqueza histórico-cultural. E, bueno, se paralelamente outro departamento municipal quere facer o do acceso a parcelas agrícolas e que as administracións públicas teñan os que lle corresponden libres de maleza, que eso xa debería de ser unha obviedade, pois estaría ben. A idea é boa, a moción ao noso xuizo é demasiado xenérica, pero o importante é intentar pór cousas en valor que realmente favorecen aos nosos veciños e veciñas, e a recuperación dos camiños tradicionais sí o sería, pero bueno, vai con tempo, se ten que sobre todo existir unha vontade política por parte de quen goberna esta cidade. A continuación é Armando Ojea, de Democracia Ourensana. Gracias, alcalde. Bo ano, que sexa o ano en que vivamos pacíficamente todos nós. A ver se adivino polo que o señor alcalde decía que daba gracia a presentación desta moción. Me imagino que é polo que vou contar agora. O 27 de novembro de 2015, que rápido pasa o tempo, xa van casi 10 anos, o Grupo de Democracia Ourensana presentou na Diputación de Ourense unha moción. Unha moción na que se pedía a recuperación a nivel provincial, eso sí, porque estábamos na Diputación, na medida do posible, dos camiños rurais, pois por diferentes motivos, por o seu valor patrimonial histórico, por o seu valor turístico en moitos casos, por ser unha forma de loitar contra os incendios, non solamente por facer de cortalumes, sino porque facilita o acceso dos medios de extinción, por o incremento do valor económico das explotacións agrícolas e gandeiras cando se incrementaba a facilidade de acceso a elas, pola posibilidade de practicar diferentes deportes asociados a estos camiños, rutas a cabalo, sendeirismo, deporte de orientación, que hai moitos, como xa se dixo mesmo, pois o aspecto cinexético, que, bueno, está ahora tamén de moda co problema dos xabaríns, etcétera, etcétera. Esta moción foi presentada, como digo, na Diputación de Ourense, máis extensa do que eu ahora estou resumindo, lóxicamente, o 27 do 11 de 2015. Eu creo que Pomar estaba, Pomar, tú estabas, me parece. E, polo tanto, recordarás que o Partido Popular votou en contra. Incluso, pois, poden ver na videoacta, pois, que con certa, pois, mofa e befa da presentación da moción por a parte de Democracia Ourensana. Bueno, digo eso, pois, porque seguramente o alcalde lle pasou como a min cando vin a proposta, dixen, pero si isto levámoslo nós á Diputación fai casi 10 anos, e o Partido Popular argumentou fortemente en contra, como poden, xa digo, ver na videoacta. Bueno, quero dicir, vamos a decir ahora, efectivamente, que, como xa dixeron todos vostedes, os portavoces que me precederon, é unha cuestión de sentido común e de lóxica o de recuperar, na medida do posible, estes camiños. O que sí que é un tema complexo, xa o dixo, insinuouno tamén a portavoz do Partido Socialista, porque efectivamente, a normativa que se refire a todos estes camiños rurais é, pola súa natureza, pois, antigua, tradicional, etcétera, etcétera, e despois polas particularidades concretas tamén de Galicia, pois, inda que o problema é común a todo o país, a toda España, pois, en Galicia, pois, é particularmente problemático polo tema dos minifundios, polos accesos de servidumbre, todo eso. Bueno, saben que hai moitos tipos de camiños, incluso hai camiños, por exemplo, pecuarios que eran pro desplazamento do gando, que xa, pois, non van por alí os rebaños das ovellas nin das vacas, pero manteñen esa naturaleza xurídica de camiños pecuarios que teñen unha determinada natureza a efectos legais, non? Hai camiños nos que se pode camiñar a pé, pero non en carro. Falo do que é a normativa consuetudinaria tradicional e, ademais, gran parte da normativa. En tema de camiños é puramente xurisprudencial, o sea, o único que hai é xurisprudencia basada en sentencias de un tipo ou do outro tipo. Non é unha cuestión xurídicamente complexa, de feito hai hasta sesudas tesis doctorais sobre o tema, porque o tema é realmente complexo desde o punto de vista xurídico. O que sí está claro, que tamén xa vou dicir desde o principio, é que o que se necesita é unha colaboración de diferentes administracións. Nós levámoslo á Diputación no seu momento, porque, bueno, ten pouco sentido abordar, por exemplo, pois un proxecto deportivo nun camiño cando ese camiñao mellor atravesa 4 ou 5 concellos. Que dicir, aquí o problema, como tamén xa se dixo, fundamentalmente no Concello de Ourense está no perímetro rural, pero vostede camiña 100 ou 200 metros e xa está no Concello do Moeiro, ou xa está no Concello de Toén, ou xa está no Concello de Barbadás. Entonces é unha cuestión que, inda que o Concello, pois, efectivamente, na medida das súas competencias, pois, deberá, pois, estamos de acordo en que teremos que facer o posible, pero ten pouco sentido na maioría destas actividades que estamos propoñendo se non existe unha coordinación, pois, a nivel de diputación, a nivel provincial ou a nivel autonómico, porque os camiños, xa digo, por definición os camiños públicos eran os que unían poblacións, concellos e poblacións. Despois están algúns camiños que non están no rexistro, digamos, no rexistro municipal, porque non comunican, ao mellor morren en determinadas fincas particulares, co cual, ao non ter unha salida hacia unha poboación, realmente non son de titularidade municipal. É unha cuestión, sí. Pois que sigo. Bueno, pois no, sigo na siguiente, porque non, é que pasa moi rápido o tempo. Nada, pues nada, es por el tema de que me llama la atención de si realmente esta moción, por lo que me reía, si realmente es falta de criterio o evolución, si realmente el Partido Popular entiende que esto es bueno ahora y entonces no, pues es totalmente asumible. Como dije antes, se puede evolucionar las ideas y no pasa nada. Pero me llama la atención eso, por lo menos una justificación de que el Partido Popular en una moción idéntica en la Diputación se mofó de ella y votó en contra, y hoy la trae aquí a propuesta, ¿no? O sea, 10 años después, casi 10 años después, ¿no? Más o menos. Y es un poco lo que decía, pero totalmente justificable decir, oh, pues me equivoqué entonces y ahora lo propongo. Simplemente, como no lo hicieron, pues me llamó la atención que por lo menos no lo hayan dicho. Nada más. Bueno, vamos ya con el segundo turno, por favor, que empieza por el proponente de esta moción, que es el señor Araújo. Un segundiño. Cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Ben, pois eu, a verdade é que me agrada que todos perciban interesante a proposta. Isto, desde logo, hai que facelo escaladamente, teñen que pasar moitos exercicios, pero se hai un plan, podería ser un elemento diferenciador do noso término municipal. Eu descoñecía esa proposta que se fixo na Deputación. O que lle podo dicir é que si teño claro que isto é unha competencia municipal, que cada municipio ten que facer os seus deberes. E que ademais no Concello de Ourense fíxose, porque ahora voume centrar só na parte lúdica, porque o que plantexei aquí era de máis profundidade e tiña que ver con mezclar a parte lúdica co aproveitamento dos camiños e á súa vez con que estes camiños valeran de cortalumes, non? Entonces, mezclado todo eso é como máis complexo, pero no que é a parte lúdica, funcionarios municipais tuveron a ben fines de semana de marcharse sábados e domingos, de marcar camiños. Despois de todo iso, avanzou o proxecto, incluso se chegou a contratar, me comentaba ahora Jorge, unha empresa para que fixera a homologación de algún desos camiños, e hai a posibilidade, está o estudio feito, de máis de 100 quilómetros de camiños dentro do término municipal de Ourense, sin salirnos do término municipal de Ourense. Esas rutas despois íbanse conectando unhas con outras, eran como círculos, recordo, e enlazaban todas as partes do término municipal. É un tema moi interesante, desde o punto de vista lúdico, non? E se o goberno o ve interesante, desde logo desde a oposición estamos na mesma línea, pois o inventario municipal actualízase todos os anos, pódese perfectamente, si en algún caso non se pode facer unha inversión por un problema de que este ou non incluído, se hai algunha dúbida, porque a mí me pasou, sendo concelleiro de Infraestructuras, que ás veces non podíamos facer determinada inversión en determinado lugar porque non estaba incluído no inventario municipal. Por eso me atrevín a incorporalo como un punto interesante. Pero se é así, pois poñerse a recuperar do caixón ese proxecto e a maiores, pois ir traballando en cada período, en cada exercicio económico, se poderían traballar unha serie de camiños. Moitas gracias, eh? Gracias por as súas palabras. Gracias, Pepe. E ahora era Puga. Espera aí, bueno, que che poño o crono cuando queiras. Consello, sí, ao Partido Popular é que falando precisamente deso poden aproveitar para pedirlle á Xunta de Galiza que nesta senda peonil que cuestiona moito o alcalde, nós tamén pensamos que é bastante mellorable porque son moitos os cartos os que se invirten aí, digo que lle poden trasladar unha suxestión. Aí hai unha calzada romana, aquí á beira das Burgas, a que non se lle vai tocar, que está en un estado absolutamente lamentable e que sería conveniente que se fixese algún tipo de investimento na súa recuperación e posta en valor. Podemos comezar por aí, verdad? E despois, casi non tiña intención de intervir, pero claro, a ver, cómpreme facer algunhas matizacións. Primeiro, que lle quede claro a toda a xente, xa non digo solamente as que estamos aquí, non é certo que a normativa sexa en este caso moi complexa. É fácil. Precisamente xa decía antes, hai unha lei 3/2007 que, por certo, despois foi modificada no 2010, no que cambiaron o Partido Popular, na presidencia do señor Feijóo, as distancias de protección ás vivendas e que tuveron que recuar e volvelas modificar a deixalas como estaban orixinalmente no ano 2012, por algo sería, ben está rectificar as cousas. Nesa lei 3/2007 está perfectamente definidas as competencias que ten a Administración autonómica e a Administración municipal á hora de executar a limpeza das fincas e dos camiños. Vale? Por un lado, son os propietarios os que teñen que limpar as súas propiedades. En segundo lugar, é a Xunta de Galiza quen pode facelo e, en terceiro lugar, subsidiariamente, pode facelo os concellos. Non hai ningún problema normativo, está perfectamente regulado nunha lei e a maiores hai en estos momentos un convenio que a propia empresa pública Seaga na que se pode acoller os distintos concellos para facer tamén esa limpeza e os propios particulares, con unhos precios tasados, poden pedir que Seaga lle faga a limpeza das súas fincas e o concello dos seus camiños. Por lo tanto, non hai ningún problema normativo. E tamén o grupo de goberno quérolle trasladar unha cousa que agora non me van poder contestar, pero que xa lles anuncio que imos preguntar na Xunta de Área correspondente. Nos últimos, desde que leva gobernando Democracia Ourensana, nos últimos 5 anos, poderíanme decir cantos anos renunciaron aos cartos da Consellería de Medio Rural a través de Agader, con fondos FEADER, para o arreglo de pistas e de infraestructuras rurais no Concello de Ourense? Son pequenas cantidades, entre 30 e 50.000 euros. Pero gustaríame que me dixeran cantos anos, durante cantos anos non executaron esas cantidades que poderían perfectamente servir para poder limpar, na medida en que chegaran os cartos, esas vías e esos camiños. Gracias, Puga. Por parte do Partido Socialista era María, creo recordar, sí. Cuando queiras. 3 anos de 5 que levan gobernando. Son os fondos do Agader, pero é por motivos de planificación orzamentaria. Esta concelleira pode correxilo. Creo, 3 ou 4. Levamos en cobrar fondos do Agader porque non se poden pedir. Pero bueno, son temas distintos. O tema da aplicación da lei de incendios e o interesantísimo proxecto que acaba de comentar o concelleiro do Partido Popular de que exista a posibilidade de que o Concello de Ourense teña máis de 100 quilómetros de sendas de uso lúdico e disfrute recreativo. É complexo, é a longo prazo, hai que planificalo, pero sería magnífico. É moi interesante que esta cidade conte con pistas limpas, con que cada administración pública asuma as súas competencias e que os veciños e veciñas saiban e estén informados das súas obrigas legais. Son temas distintos, poderían ir da man, deberían ir da man, pero o goberno de Ourense ás veces actúa máis como a oposición que como a goberno. Vostedes, independentemente de cando presentaran as mocións no ano 2000X, agora están gobernando. Non sabemos cal é a súa opinión como goberno, se a idea era súa, así llo fixeron saber a Deputación Provincial, entendemos que están a favor da recuperación dos camiños tradicionais na liña que indican tanto os compañeiros do Bloque Nacionalista Galego de prevención de incendios, e polo tanto todas as pistas de titularidade municipal están limpas actualmente, E de fomento do uso lúdico das nosas sendas, de homologación dos camiños, de pór en valor o noso patrimonio histórico-cultural. Entón, como goberno, deberían de explicar cales son os seus proxectos ao respecto deste tema, que opinan e se tan boa idea lles parecía no ano 2018 na Diputación de Ourense, que é o que fixeron dende o 2019 que gobernan o Concello de Ourense para pór en valor os nosos camiños tradicionais. Se non o fixeron ata agora porque o esqueceron e non están nas súas prioridades, é interesantísimo, se xa existe un proxecto previo ou iniciado por parte de técnicos desta casa, sería moi interesante poñelo sobre a mesa e o día que chega a modificación de crédito para a execución das inversións, contarán co apoio do Partido Socialista se o expediente administrativo está ben tramitado. Gracias, María. Cerramos as intervencións con Armando Ojea por parte do Grupo de Goberno. Gracias, teniente alcalde. A ver, o Concello como Concello ten unhas obligacións e esas obligacións que son a de manter limpas os camiños da súa titularidade e a obligación de ter un rexistro, un catálogo, esas non son votables. Esa é unha obligación que ten o Concello e, polo tanto, pois forma parte da actividade obligatoria por parte do goberno de manter limpas as vías da súa titularidade. Eso aí non hai que facer absolutamente ningún tipo de iniciativa, non é máis que a obligación rutinaria do Concello. Entón, nese sentido, pois, lóxicamente, o Concello faino como parte da súa actividade normal e cotidiana, manteñer limpas as vías da súa titularidade, con maior ou menor acerto, pola dinámica da praxis cotidiana, pero eso témolo que facer, lóxicamente. Entón, aí non hai nada que decidir. Temos que manteñer limpas os camiños da nosa titularidade por obligación das nosas competencias. E tamén o do rexistro. Eu, desde que levo aquí, lembro polo menos 3 ou 4 casos de incorporar ao catálogo camiños que había duda de si eran do Concello, de si non eran do Concello, incluso algún dentro do propio casco urbano. Lembro un caso na zona da Carballeira, que había alí un que estuvo baixo litixio hasta que ao final se incorporou ao catálogo, non? E tamén o Concello pois, é unha obligación legal ter ese catálogo. Moitos destes camiños, efectivamente, existen dudas, pero, bueno, o que di a lei é que, por defecto, se o camiño é de, digamos, de ambulación pública, por defecto, o Concello debe rexistralo, o cual non implica a súa titularidade, pero polo menos rexistralo de forma como un ben demanial hasta que alguén pois se opoña ou presente unha alegación ou unha denuncia ou que tome algún tipo de iniciativa. Pero se un camiño que polo que se deambula públicamente, xa o dice a propia Constitución, os ciudadanos teñen dereito a circular por todos os sitios públicos, por lo tanto, é unha obligación telo accesible e telo ben. A partir de eso, lóxicamente, pois, o que son actividades deportivas, actividades lúdicas, etcétera, etcétera, tamén se pode facer na medida do posible desde o Concello, pero o que é obvio é que aí precísase colaboración de outras administracións, da Diputación e da Xunta, porque se vostede quere facer pois unha actividade turística, unha ruta a cabalo, evocando o camiño por onde os franceses chegaron en 1808 a invadir pois o país na Guerra de Independencia, pois aí terá, por poñer un exemplo, pois aí terá que contar coa colaboración de varios concellos, e da Diputación e da Xunta, e así como moitas outras cousas. Hai unha ventaxa a efectos de presupostarios, que falaba a portavoz do Partido Socialista de que fan falta cartos para isto. Hai unha ventaxa, e é que esta clase de iniciativa, como pode ter moitas visións deportivas, históricas, patrimoniais, ambientais, pois os cartos pódense asignar desde moitas partidas diferentes. O sea que os cartos poden vir de a Xunta pois polo concepto de previr incendios ou pode vir polo concepto de inversión turística, e ao final o que se consigue é o mismo efecto, que é ter o camiño en bo estado. Entonces, bueno, pois é unha cousa que ou por un deporte ou para combatir desde o punto de vista cinexético a plaga dos xabarís. Quer dicir que é unha cuestión que nese sentido benefícianos o que teña tantas, ou que haxa tantas posibilidades de uso. Que posibilita que os cartos poden vir por diferentes conceptos e con cargo a diferentes partidas por parte. Espera, espera. Vai rematar, no? Bueno, pois sencillamente dicir que votaremos a favor da proposta e nada máis. Vale, gracias Armando. Pois sometemos esta moción 6.3 á votación. Votos a favor da mesma? Por unanimidade de todos os grupos. Pasamos á moción 6.4, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á execución total do vial de conexión entre a Nacional 525 e o barrio de Barrocas, que permita mellorar os accesos ao Chúo e desconxestionar as rúas Marcelo Macías e Ramón Puga. Damos un minutiño máis e vaina defender por parte do Bloque Luis Seara, cuando queiras. Moitas grazas. Ben, esta moción é practicamente idéntica a unha que xa presentamos en setembro de 2023 na Deputación, por certo, aprobada por unanimidade. Que se presentara daquela na Deputación entraba dentro da lóxica máis aplastante, por canto o ente provincial é propietario dunha parte sustancial dos terreos polos que discorrería o vial obxecto da proposta. Estoume a referir á finca Santa Mariña, non? Que, como moitos e moitas cidadáns de Ourense lembrarán, supuxo un dos espolios máis lamentables da nosa historia recente, que culminou co agasallo desa finca á inmobiliaria Flager ao vendela moi por debaixo do prezo de mercado. Traémola a aprobación a este plenario porque, vendo a nula receptividade por parte do Goberno galego aos acordos que emanan da Diputación, o exemplo paradigmático é o acontecido co Centro para Discapacitados maiores de 21 anos, no que se tomou un acordo por unanimidade, mais despois a Xunta de Galiza decidiu que a xestión ten que ser privada. Creemos, por tanto, que é importante que esta iniciativa teña o respaldo dos grupos municipais e que o Pleno fale en representación de perto de 105.000 habitantes. É unha proposta que nace como reacción fronte ao anuncio da Consellería de Infraestructuras de facer un vial de conexión da Nacional 525 á Avenida do Regato, que está nas inmediacións da Rotonda da Saínza no barrio de Mariña Mansa. Un vial que, segundo a Consellería, tería 640 metros de longo e que, segundo avanzaba o Executivo galego, impedirá que ambulancias e outros vehículos circulen por outras zonas da cidade para chegar ao hospital. Por certo, a adxudicación deste vial estimábase para o mes de outubro de 2023. Estamos en xaneiro de 2025 e nós non sabemos absolutamente nada desa adxudicación. A ver si despois o Partido Popular nos pode dar unha información da que nós carecemos. Desde que nós coñecemos o proxecto, advertimos que o que se propón non é máis que un parche que non resolve o principal problema existente, que é o colapso da rúa Ramón Puga, especialmente a determinadas horas, tendo en conta que autobuses, ambulancias, vehículos que acceden a urxencias e consultas tanto do hospital como da residencia, o tráfico ordinario que vai cara Barrocás, Rairo e a parte rural, e os vehículos que entran e saen do aparcadoiro do hospital están obrigados a acceder por un único vial dun único carril en cada sentido, que acaba provocando un tapón en Ramón Puga, que acaba provocando un efecto dominó tamén na zona do Posío. Nós entendemos que se a Xunta quere facer unha infraestructura que dé a solución aos problemas de tráfico e que contribúa á mellora da mobilidade da cidade no seu conxunto, entendemos que debería de executar a totalidade do vial que xa se preveía tanto no PXOM de 2003 de infausto recordo, como no que se aprobou inicialmente en 2013, como na aprobación provisional no ano 2019, PXOM que está actualmente en tramitación. Por certo, e esta é unha cuestión que tamén creo que é moi significativa, moi importante, cando caeu o PXOM de 2003, o PXOM do cambiazo, o Concello propúxolle á Xunta que incluíra este vial Dentro do plan sectorial da rede viaria que estaba nese momento redactándose, plan que se aprobou no ano 2014 e o goberno galego fixo caso omiso e non se tivo en conta. Probablemente teríamos hoxe unha situación radicalmente distinta. Coa nosa proposta de un vial desde a Nacional 525 até Borracás, posibilitaríamos o acceso directo dos vehículos cara ao Chúo, liberaríamos ese tráfico que moitas veces acaba colapsando a cidade nas rúas Marcelo Macías e Ramón Puga, melloraríamos de xeito notable a mobilidade na cidade, e esta foi, por tanto, a razón pola cal nós tamén, a través do noso grupo parlamentar, incluímos unha partida vía emenda aos orzamentos da Xunta para o ano 2000, emenda que foi rexeitada, hai que dicilo, polo goberno galego. Nós pensamos que vai sendo hora de que defendamos cunha única voz, que non nos conformemos coas migallas nin cos parches aos que nos ten acostumado a Xunta de Galiza e que apostemos por proxectos que consideramos vertebradores, proxectos que dean solución aos problemas existentes de mobilidade, especialmente no conxunto da cidade. Vai rematando, Luis. Remata, sí. Moitas gracias por parte do Partido Socialista. Alba, cuando queiras. Ben, bo día. Bueno, vaya por diante que, por suposto, estamos a favor desta moción. Explicou o compañeiro Luis Seara moi ben cal é o problema en cuestión. Como é lóxico, a prioridade son sempre as persoas, e o que o Bloque Nacionalista Galego pide hoxe aquí, e que, por suposto, apoiamos, é algo moi claro, que é que Ourense deixe de estar atascada tanto figurada como literalmente. Se pasaron por Ramón Puga ou por Marcelo Macías, especialmente en hora punta, saberán do que estamos a falar e saberán tamén o caos que se xera con ambulancias atrapadas, autobuses facendo malabares, coches dando voltas, etcétera. E cun dos puntos máis críticos da cidade, que é o cruce de Ramón Puga e Saínza e a rotonda de entrada ao hospital e parking. E todo isto nunha cidade que debería ter accesos fluidos ao hospital máis importante da provincia. O que expón a Xunta é outra das súas solucións, pois do mínimo esforzo e co xusto para saír do paso, como se en Ourense estivésemos xa afeitos a acostumarnos con menos. O lóxico e o que ve todo o mundo é que o vial se faga ben e completo, conectando con Barrocas e desconxestionando o tráfico. Isto non só faría máis fácil a vida para as persoas que van ao hospital, senón tamén para toda a xente que traballa, que vive ou que pasa a diario por alí. Basta con subir nos autobuses para comprobar a frustración e a indignación dos usuarios polos constantes atrasos que afectan a persoas que xa decimos van a traballar ou que van a visitar aos seus familiares ingresados no hospital. Estamos a falar de miles de afectados cada día, máis de 3.000 traballadoras que acuden ao Chúo, familiares de preto de 750 pacientes ingresados, preto de 2.000 persoas que acoden a consultas externas, sen contar os seus acompañantes, e máis de 1.000 solicitudes de citas médicas. A situación é problemática e o xusto é reclamar solucións reais que respondan á necesidade diaria de moitas persoas. Estamos a falar de mobilidade, sí, pero estamos a falar tamén de calidade de vida e estamos a falar de que Ourense reciba os investimentos que merece. Con todo, non podemos esquecer que Marcelo Macías tamén é unha das principais entradas á cidade e o tráfico que soporta pois é moito. Basta imaxinar o caos que se xera nesta zona cando chove, como no resto da cidade, pero aquí especialmente, como estivo facendo estos días. A rúa Marcelo Macías, xunto coa OU 11, que conecta a A52 co centro da cidade, é unha das vías máis conxestionadas. É evidente que a Xunta pois ten unha débeda pendente con Ourense para solucionar esta problemática que afecta tanto a quen entra e sae da cidade, a quen vai ao Chúo ou ás proximidades destas zonas. Con todo, o gran obstáculo saben cal é, o sabemos todos, é a falta dun PXOM actualizado e aprobado. É que é a mesma historia de sempre, tiranteces políticas que manteñen a cidade de Ourense nun bucle constante cos mesmos problemas unha e outra vez ao longo do tempo. E por se quedaba algunha dúbida, lembremos que sí é obriga do Concello de Ourense ordenar o caótico tráfico ao redor do Chúo. Evitar os aparcamentos indebidos en accesos crave, como neste caso a rotonda, e, por suposto, garantir a circulación segura para os vehículos de emerxencias. Por outro lado, tamén hai competencia municipal deseñar un plan específico de mobilidade e seguridade para os accesos ao Chúo. Tamén fai falta unha sinalización adecuada e mellorar o transporte público tamén cara aos centros de saúde. Nós consideramos que é imprescindible contar cun plan municipal de acceso seguro ao Chúo que non só contemple as obras que ten que executar a Xunta de Galiza, senón que tamén asuma as responsabilidades municipais en canto á reordenación do tráfico, buscando solucións que garantan unha mobilidade fluida e segura para todos os usuarios. E preguntámonos por qué, se este é un punto dos máis conflictivos a nivel de tráfico da cidade, non se destina máis policía local para atender adecuadamente esta situación e controlar o caos que se xera a diario. Moitas gracias. Gracias, Alba. Por parte do Partido Popular, vai a ser Noelia. Cuando queiras, Noelia. Bueno, buenos días a todos y a todas. Señor Seara, si hablamos del acceso al Chúo, ustedes dicen que es un parche, pero bueno, aparte de las definiciones que se recogen en el diccionario, ¿no? Para parche está también la definición del Bloque Nacionalista Gallego, que es cualquier iniciativa que no venga de ustedes. Si la Xunta mejora infraestructuras sanitarias es un parche, si la Xunta actúa frente al reto demográfico es un parche, si se mejoran los viales es un parche, los presupuestos de la Xunta son parches, es su argumento comodín, no, lo utilizan de forma recurrente en todos los debates y en todas las iniciativas que no vengan del Bloque Nacionalista Gallego. Yo creo que, por lo tanto, en estos momentos se ha perdido toda la credibilidad. Aunque ustedes es pues de lo que viven, ¿no? De no aportar absolutamente nada y desprestigiar el trabajo de los demás. Y Ourense necesita mucho más que ese discurso repetitivo. Yo creo que no se nos escapa a nadie que el entorno del complejo hospitalario de Ourense es uno de los puntos conflictivos del tráfico rodado en la ciudad. Pero yo creo que tampoco debería escapársenos que el Bloque Nacionalista Gallego, a falta de chispa, ¿no? y a falta de iniciativas, pues también está intentando poner de moda en estos momentos el reciclaje de mociones. Y cuando reciclan, y como todo lo que hacen, siempre tienen algún truco, ¿no?, o alguna trampa. Esta no es la misma moción que ustedes llevaron a la Diputación de Ourense hace poco más de un año, ni siquiera prácticamente idéntica. Ustedes nos pueden venir aquí a decir lo que quieran, que es la misma película, pero lo cierto es que le han colocado un final alternativo diseñado, como siempre, para enredar y para generar confusión entre los ciudadanos de Ourense. Porque este tema, ustedes saben perfectamente que ya está encarrilado, que está planificado y que está garantizado para todos los vecinos de la ciudad. En estos momentos está en redacción el proyecto del trazado, decía usted hace un momento, daba usted una fecha, yo lo que pedía que el Partido Popular dijese en qué situación estaba, pues está en redacción el proyecto de trazado, que estará listo en el primer trimestre de este año y se podrá someter a información pública en el segundo trimestre. Y este trazado que se está redactando se corresponde con la traza actual del plan urbanismo en trámite y no va a ocupar toda la sección, ya se lo adelanto, porque eso implicaría la expropiación de viviendas y la Xunta de Galicia, pensando en los vecinos, no va a hacerlo. Mire, esto que tengo en la mano es un documento firmado, supongo que a lo mejor hay algún vecino de Ourense que no lo ha visto nunca, a pesar de que se ha hecho público, y que recoge el compromiso de la Xunta de Galicia con la ciudad de Ourense. Un documento firmado, ¿vale? Inversiones en la ciudad, todas ellas con dinero asignado en los presupuestos de la Xunta para este año 2025, y aquí firmado está claramente el nuevo acceso al complejo hospitalario de Ourense desde la Nacional 525, que va a permitir ese acceso de ambulancias y que va a permitir descongestionar el tráfico rodado de la calle Marcelo Macías, de Ramón Puga y también del centro de la ciudad. Mire, y hoy vienen con la prolongación. El Partido Popular no se opone a esa prolongación, no se ha opuesto nunca. Ni hace un año y poco en la Diputación, ni se va a oponer hoy. Lo que nos oponemos es a su enredo, porque esa prolongación se puede hacer de forma totalmente independiente y de forma totalmente complementaria, sin condicionar el proyecto que se está haciendo ya en estos momentos. Mire, y así se acordó en el Pleno de la Diputación hace un año. Vale. Hacerles caso a ustedes, así sin planificación, a lo primero que se le ocurre y a ese reciclaje de mociones, lo único que implicaría sería retrasar esa descongestión del tráfico en esa zona de la ciudad. Y a nosotros su propuesta de hoy, y reitero, consideramos vamos a apoyar cualquier iniciativa que mejore la movilidad en la ciudad, nos parece la moción que traen hoy una estrategia política con utilidad simplemente para el Bloque Nacionalista Gallego. Ahora no tengo tiempo, pero después le explicaré el porqué. No una estrategia para mejorar a los vecinos y vecinas de la ciudad. Y nosotros no vamos a caer en ese argumento suyo. Mire, reitero, este documento que le acabo de enseñar recoge la apuesta de la Xunta por la ciudad de Ourense, no solo este vial, y por lo tanto el mensaje del Partido Popular ha sido claro hace un año y va a volver a ser claro en este pleno. Compromiso total para seguir adelante con este vial, como un primer paso para resolver esos problemas de tráfico en el entorno del complejo hospitalario de Ourense. El grupo municipal tendrá que hacer también lo suyo y lo que es de su competencia para resolverlos, y compromiso total de la Xunta de Galicia y del Partido Popular de Ourense para estudiar las mejoras futuras siempre que no paralicen lo que ya está iniciado. Más nada y muchas gracias. Caramba, tiempo perfecto, Noelia. Y por parte del grupo de gobierno, mi compañero Fran Lorenzo, cuando quieras, Fran. Hola, buenos días y feliz año a todos los miembros de la corporación. Bueno, voy a ser breve, voy a explicar un poco la situación o lo que tenemos conocimiento desde el Concello de este proyecto. En octubre del año pasado, en octubre de 2024, nos reunimos con el AXI para tratar un poco este proyecto que tienen en marcha. Un poco nos transmitieron lo mismo que nos dice Noelia, todavía están en una fase muy preliminar porque todavía están con el tema del proyecto de trazado. Este proyecto, para ejecutarlo, ellos no tienen ningún problema, no es cierto que haga falta ni esto sea un condicionante el PXOM aprobado o no, porque esto lo llevan por ley de carreteras, ni siquiera necesitan usar la ley 3, también es un error de la moción del Bloque Nacionalista Gallego, con lo cual no tienen ninguna dificultad para llevarlo a cabo. Nos transmitieron que sí que se van a adaptar al trazado que está contemplado en el PXOM, por lo menos también ha sido una reclamación del Concello. Lo que sí hemos advertido es que, bueno, todavía no hemos, desde entonces, desde esta reunión, no hemos tenido más feedback, ni nos han pedido más información o nos han enseñado nada. Quedamos en emplazarnos en que cuando ya tuvieran algo nos lo hagan llegar, porque, bueno, nosotros advertimos en esa reunión que, lógicamente, nosotros lo que queremos, este proyecto, no lo pueden tratar como una carretera, es decir, nosotros no queremos una autopista por medio de la ciudad, necesitamos un bulevar. Y, lógicamente, los condicionantes constructivos y que tienen que tener en cuenta en el proyecto, y esos detalles los tiene que marcar el ayuntamiento, o por lo menos nosotros se los haremos llegar por escrito, porque, lógicamente, no pueden tratar este proyecto como si fuera una autopista por medio de la ciudad. Además, tienen que tener en cuenta que se va a abrir o se va a abrir una infraestructura donde no la hay, que eso supondrá un polo de futuros desarrollos urbanísticos y, lógicamente, hay que tener contemplado tema de servicios como el saneamiento y vamos a exigir, lógicamente, que ese proyecto tenga en cuenta un tanque de tormentas, digamos, al final del trazado en el Barbaña, porque es un punto en el que ya ahora tenemos deficiencias y si vamos a abrir una nueva calle con todos los futuros desarrollos que vengan de esa zona, pues nos estarían haciendo un flaco favor si dejan esta infraestructura a medias. Respecto al tema de la ampliación, lógicamente esto es un poco una solución, este proyecto ojalá se lleve a cabo, pero bueno, será un proyecto cojo en el sentido de que si realmente este proyecto tendría una funcionalidad total y beneficiosa para los orensanos, es si se complementara lógicamente hasta Barrocanes. Obviamente, la Xunta tampoco tendría problema ninguno para ejecutarlo en su totalidad, siempre que se apueste y se quiera invertir en Orense. Porque el tema urbanístico lo tienen solucionado, tienen las herramientas legales para poder hacer el trazado, y si realmente se quiere solucionar la movilidad de todo el barrio de Barrocanes hacia Orense, así como los accesos al Chúo, pues solo con el proyecto que tienen en mente hacer, pues no es suficiente. Realmente, si tuviese que elegir, si hubiese dos partes de este proyecto, fuese la parte que van a ejecutar y la que se queda sin ejecutar, realmente la más beneficiosa para Orense es la que van a dejar sin hacer. Porque realmente, si se quiere que las autopistas, si se quiere que las ambulancias Tengan un acceso directo al Chúo, sin recovecos, y así como también... No, perdón. Por favor. Estás equivocada. Sí. Entonces, en definitiva, lo que tienen en proyecto, ojalá sea ejecutable. También se tuvo el proyecto, tenía un proyecto, un tercer proyecto de sendas que iba por el Chúo y quedó en el tintero, no lo dieron ejecutado. Entonces, ojalá llegue a buen puerto y no hagan como en otras ocasiones y pasen todas las exigencias y los requisitos del Concello, pues hagan caso omiso. Esperemos que esta vez sea diferente. Nada más, gracias. Muchas gracias, Fran. Iniciamos el segundo turno, bajamos a 4 minutos, perdonad un segundo, 5 menos 4, e Luis, tes a palabra cuando queiras. Pois estou moi de acordo co que acaba de expresar o concelleiro, pero vou engadir algunhas cuestións a maiores, non? Porque acúsasenos de enredar, de que Ourense precisa unha oposición responsable, parece que se decía. Bueno, Ourense o que precisa é un goberno que teña en conta as demandas das veciñas e veciños, non? Falábame de un compromiso asinado. Bueno, eu os compromisos do Partido Popular poños en dúbida, non? En cuarentena, porque tamén asinaron hai un tempo un compromiso no que decían que a xestión do CAP iba a ser de xestión pública directa. Chegou a hora da verdade e donde dije digo, digo Diego, non? Por tanto, permítame, insisto, que poña en cuarentena os seus compromisos. E ademais os seus compromisos xa os coñecemos. Os compromisos con Ourense xa os coñecemos, non? A reforma de Marcelo Macías, o pendello da estación, as rotondas da avenida Otero Pedrayo, a fantástica senda peonil que están construindo, entre outras, non? Eses son os compromisos da Xunta con Ourense, é dicir, aquí veñen os refugallos, non? Para aquí, para Ourense, veñen os refugallos, non? E, efectivamente, a ordenación estaba prevista para outubro, a adxudicación, perdón, estaba prevista para outubro de 2023. Eu, que non son de matemáticas, digo que estamos en xaneiro de 2025, ahora falaban de que parece que vai a ser inminente, non? O que non quero o Grupo Municipal do Partido Popular é por en cuestión ao goberno galego, non? E entonces confórmanse, como veñen facendo habitualmente, pois, cos retales. Porque, claro, hai que decir que no PXOM de 2003, que gobernando o Partido Popular contemplábase, e non o digo eu, aquí está, contemplábase no PXOM do 2003, gobernando o Partido Popular, na aprobación inicial co bipartito, na aprobación provisional do 19 feita en xunta de goberno e pola porta de atrás. Por tanto, hai un proxecto que eles mesmos respaldan até o punto de que está incluído nas distintas propostas dos PXOMs, non? Bueno, entón, o problema fundamental é que non queren colocar ao Partido Popular do goberno galego, pois, na situación de, bueno, ter que apostar por esa infraestructura. Entón, conformámonos, bueno, pois, co primeiro que nos ofrecen, non? Claro, eu pensaba que iba a intervir o señor Pumar nesta moción, porque repasando onte o debate da Deputación dixo cousas que, a verdad, que foron moi interesantes, non? Bueno, el falaba de que como podíamos pedir unha infraestructura sin coñecer o trazado, sin saber primeiro que pode decir un proxecto medioambiental ao respecto. Bueno, eu sí que sei o que estaba previsto por parte do Partido Popular na finca Santa Mariña, non? E o que estaba previsto era 1.200 vivendas, un centro comercial e un hotel, non? Entre outras cousas. Por tanto, home, eu creo que eso sí que hipoteca claramente ese espazo. Nós creemos, e por eso traemos esta moción, que en algún momento teremos que decir que non nos conformamos con calquera cousa. E por eso digo que, independentemente do que dixera o Pleno da Diputación, que tamén sexa o Pleno do Concello de Ourense, o que diga alto e claro que nós aspiramos non a proxectos vertebradores para Ourense. Vale, moitas gracias por a segunda intervención. Turno para Alba. Cuando queiras, Alba. Vale. Primeiro, máis alá de consideracións xurídicas, creo que todos somos conscientes xa a estas alturas do terrible bloqueo urbanístico que supón o tema do PXOM, sexa imprescindible ou non neste caso concreto. Señora Noelia Pérez, todos os hospitais principais do resto de Galicia teñen un acceso directo a través de vías rápidas. Todos excepto o noso. Outra vez, Ourense sendo menos. É realmente cansino e moi frustrante ver como a cidade de Ourense recibe migajas por parte da Xunta de Galicia. Ano tras ano ignoran as nosas necesidades, destinan recursos a outras zonas de Galicia e Ourense queda sempre en segundo plano. E as respostas son sempre as mesmas, solucións a medio facer. Xa van sendo horas de que Ourense teña o que lle corresponda e deixemos de pedir limosnas por cada mínima mellora. É inaceptable que, sendo unha cidade crave para Galicia, sigamos esperando a que a Xunta se digne a deixar de tratarnos como cidade de segunda ou de terceira. E o máis triste de todo isto é ver como se nos escapan multitude de oportunidades. Moitas gracias. Gracias, Alba. Espera, Noelia, que colocamos os 4 minutos. Cuando queiras. Señora Iglesias, claro, o resto dos hospitais de Galicia teñen acceso a través dunha vía rápida porque están fora das cidades. O de Ourense está dentro da cidade, pero bueno, tamén quedou aí eso. Señor Seara, mire, non sea peliculero, de verdade. O sea, reitero, todo o apoio do Partido Popular a calquera proxecto que mellore a mobilidade da nosa cidade, pero que non vai a facer o grupo municipal é caer no enredo do Bloque Nacionalista Galego. E se mete vostede só, e que se tira aos charcos sin poñer unhas botas de auga. Mire, como encantador de serpiente, eu creo que se ganaba a vida seguro. Decía fai un momento vostede que o Partido Popular votou en contra da emenda que vostedes presentaron de 2 millóns de euros para este vial, non? Dixo vostede eso fai un momento. Mire, vamos a hacer un juego de magia, porque ya es lo que nos queda en este salón de plenos. Dicen ustedes en su moción que solicitaron vía enmienda a los presupuestos de la Xunta para el año 2025 2 millones de euros para este vial. Aquí, o din aquí, en este párrafo. Es cierto, ¿no? Está aquí y lo puede ver cualquier ciudadano. Segundo párrafo. Vamos a esas enmiendas, vamos a buscar en el papel. Y entonces, esta es la enmienda que presentó el Bloque Nacionalista Gallego. Y tachan, Bloque Nacionalista Galego, sí, y tachan. Como diría cualquier mago, una enmienda que dice, eso sí, 27 millones de euros para plans de estradas seguras e accesibles según anexo 16. Y nos vamos al anexo 16. Y tachán, como diría cualquier mago. Desaparecieron, señores concejales del Bloque Nacionalista Gallego. No hay 2 millones de euros aquí para la conexión del vial. Hombre, yo se lo puedo dejar al alcalde ahora mismo tal para que lo vea. Y me dice usted en dónde están los 2 millones de euros. O a cualquier ciudadano. Le voy a pedir al grupo municipal que lo cuelgue en las redes. Mire, ¿saben lo que nos encontramos aquí? Una partida genérica de 27 millones de euros para 102 actuaciones, ¿eh? 102 actuaciones. 27 millones de euros. Si hacemos las cuentas, a mí me sale una media de 269.000 euros por proyecto. A mí. Bueno, 269.000 euros por proxecto. Déixeme acabar de falar. No, demagoxia no, en realidade, realidade. Va, Luis. Vamos, 269.000 euros para proxecto, pois es lo justo, señor Seara, por favor, déixeme falar. Por favor, deixamos falar. 269.000 euros por proxecto. Por favor, Natalia. Luis, suficiente. Sigue, Noelia. 269.000 euros por proyecto es lo justo para un par de señales y un paso de peatones elevado si nos ponemos optimistas. Pero bueno, aquí es donde se cumple el dicho, señor Seara, de cepilla antes a un mentiroso que a un cojo, ¿no? Sonaba bien, muy comprometidos con Barrocas y con Ourense, el Partido Popular de Galicia rechazó la enmienda, pero este es el juego de magia del bloque nacionalista gallego. Esos Esos 2 millones de euros Luis, non aparecen por non ningún lado, señor Seara. Aparecen un batiburrillo de actuaciones sin priorización y sin criterio. A lo mejor es más importante la actuación de Bueu y le vamos a asignar ahí 2 millones de euros. Aparecen un batiburrillo de actuaciones sin criterio que ustedes utilizan para hacer el juego del bloque nacionalista gallego e para vender ese plano tamén o teño eu, pero non hai os 2 millóns de euros que vostede acaba de decirlle aos de Barrocas. Acaba de mentir neste pleno. Por favor, non dialoguedes porque senón é imposible. Sigue, Noelia, sigue un pouco máis. Sigue un pouco máis, Noelia, por favor, respetade a ponencia. Aparece no que pediu o Bloque Nacionalista Galego un batiburrillo de actuacións sin priorización e sin criterio que ustedes utilizan para facer o xogo do BNG e para vender no sentido íntegro da palabra aos cidadáns de Ourense. E este es el juego de magia del BNG. Y siempre tienen truco cuando ustedes hablan, distraer a los ciudadanos con espectáculos y con grandes titulares, pero cuando uno se para a leer la letra pequeña no hay nada de nada. Desde luego que ustedes al gobierno gallego no le han pedido 2 millones de euros para conectar la Nacional 525 con Barrocas. Noelia, y eso es una realidad. Vamos rematando. Gracias. Perfecto. Por parte do grupo de goberno ten a palabra Fran Lorenzo de novo. Sí. Espera, Fran, cuando queiras. Nada, simplemente, bueno, dejar claro que nosotros vamos a votar a favor de esta moción, porque, bueno, al margen de que la Xunta, reitero, si ejecuta lo que tiene en proyecto, ojalá sea así, pero bueno, creo que no debemos conformarnos y debemos exigir siempre lo máximo para Orense, que es lo mismo que se aplica en otras ciudades de Galicia y a nosotros no. Nada más, gracias. Muy bien, Fran, pues rematamos esta moción sometiéndola a votación. Votos a favor de la misma. Partido Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista y Democracia Ourensana. Votos en contra. Abstencións del Partido Popular. Perfecto, pasamos, vamos a subir un minuto aquí antes de que me despiste, a la moción 6.5, moción do Grupo Municipal Socialista para instar ao Goberno Municipal a organización dun acto institucional co gallo do centenario cumprido do nacemento de Arturo Baltar e para revitalizar o seu espazo expositivo e o Belén de Baltar en Ourense. Vai a defender a moción por parte do Partido Socialista Natalia Benéitez, cuando queiras. Ben, moi boas de novo e agora vamos a pasar da maxia de verdade, vamos da que non é de verdade a que si é de verdade. Ourense se tivo e ten son grandes magos da cultura, afortunadamente, porque os da política deixan bastante que desexar. E ben, traemos unha iniciativa precisamente para tratar de poñer en valor isto que sufre unha decadencia moi especial nos últimos anos, por desgraza. En 1924 nacía en Ourense Arturo Baltar, un dos escultores chave do século XX en Galicia. Caracterízase a súa obra singular polo uso de pezas de terracota policromada e tamén pola recreación en moita parte da súa obra das xentes de Ourense e da nosa propia cidade. Arturo foi durante moitos anos alumno aventaxado da Escola de Artes e Oficios de Antón Faílde e foi amigo e compañeiro dese grupo que referente no mundo da cultura en Ourense chamado Os Artistiñas, que como todos sabedes está integrado por xente de sobra coñecida, que a maior parte dela xa finou, como Buciños, como Xaime Quesada, como José Luis de Dios ou como Acisclo Manzano, entre outros. Persoas do mundo da cultura cunha sensibilidade moi especial e que foron tamén coetáneos de outros persoeiros ilustres da nosa cidade como Vicente Risco, Eduardo Blanco Amor, José Ángel Valente ou tamén Prego de Oliver, entre outros moitos. Quero dicir, xentes que escribiron dunha maneira ou de outra desde as artes, de a literatura e dende a propia cultura a historia de Ourense. No ano 1967, todos coñeceredes a maior obra ou a máis importante, a máis senlleira de Arturo Baltar, que é o Belén de Baltar. Nese ano, a Asociación de Belenistas de Ourense facíalle o encargo ao escultor. da construción dese Belén e da recreación desas xentes de Ourense nun Belén propio para a nosa cidade. Foi precisamente ese ano cando, con 13 pezas, comezou a andar o Belén de Baltar nos soportais deste Concello de Ourense onde estamos agora. Case fai 60 anos diso. A posteriori, no ano 1980, ese Belén continuou a crecer e xa se incorporaron novas pezas e novos ambientes e pasou a ser trasladado por aqueles que gobernaban neste concello á capela que está na praza de San Cosme e San Damián do noso casco histórico. Alí reside dende aquelas, dende o ano 1980. O Belén de Baltar foi durante moitísimos anos, hasta un pasado recente, o acto de inauguración do Nadal en Ourense. Quizáis un dos actos máis importante e máis especial para este concello e para os que representamos a este concello durante moitos anos. Nese Belén hai case un centenar de escenas de lugares da nosa cidade ou de persoas importantes, algúns deles protagonistas da novela de Eduardo Blanco Amor como a Esmorga, outros como o Paragüeiro ou o Afiador, clásicos, parte da identidade da nosa cidade, as bodegas, bueno, podería citar innumerables escenas da cidade de Ourense. O 23 de decembro de 2010, co goberno bipartito do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, parellamente ao Belén de Baltar, que estaba na capela, que está na capela de San Cosme e San Damián, abríase ao público, a disposición da cidadanía, un novo espazo expositivo chamado tamén Arturo Baltar, do Concello de Ourense, no que se poñía a maiores a disposición unha serie de retablos obra do autor. Ben, este ano 2024, xusto cando conmemorábamos un centenario do nacemento de Arturo Baltar, ningunha administración se acordou ou tivo a deferencia de rendir a homenaxe a este persoeiro ilustre da nosa cidade. E o Belén de Baltar vivimos de un tempo a esta parte a decadencia, a falta de implicación por parte da administración local e de outras administracións no seu mantemento, no seu coidado e no seu fomento turístico. Polo que o Partido Socialista hoxe o que trae a pleno é, por un lado, que deberíamos ter en conta, aínda que a rendir homenaxe a este persoeiro ilustre da nosa cidade, do mundo da cultura, ao seu legado e o que representou para todos nós, e tamén, dende o Concello de Ourense, levar as actuacións necesarias para poñer en valor non só o Belén de Baltar, senón este espazo expositivo municipal. Moitas gracias, Natalia. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Erea, os teus 5 minutos. Bo día. O Arturo Baltar é un exemplo máis do que moitas veces temos falado neste pleno, non? Das inmensas producións culturais que temos en Ourense, e Arturo Baltar era unha desas persoas que defendía Ourense das ideas, da vanguardia e da cultura. Ideas que levamos moito tempo defendendo desde o Bloque Nacionalista Galego, ideas que entendemos que non poden ficar en papel mollado porque son o motor da transformación do Ourense que aspiramos construir algún día. Eu creo que moitas veciñas e veciños, para moitos é ben coñecido o Belén de Arturo Baltar, un Belén que, como dixo a Natalia noutro tempo, marcaba o inicio do Nadal e que, malia a invisibilizarse bastante a día de hoxe, pois que segue recibindo milleiros de visitas. E é, a día de hoxe, por desgraza, o único artista ourensán que conta cun espazo expositivo na cidade. A capela, situada na Praza de San Cosme, recolle o famoso Belén de Baltar, un Belén que non é ni moito menos só iso, non, un Belén que é unha radiografía aos ollos de Arturo Baltar do territorio ourensán, que recolle afiadores, como se comentou a Esmorga de Blanco Amor, tabernas, oficios, persoeiros daquel tempo da cidade, e iso, unha exposición que recolle moito máis que diaporamas e figuras, é un Belén que recolle as ideas no barro de Arturo Baltar, do Ourense da posguerra, un Belén que nos conta a nosa historia a través da mirada do artista, e un Arturo Baltar que, por certo, foi moi prolífico na súa obra, aínda e que para moitas de nós aínda ben descoñecida. E penso que foi en 2018, un ano despois do pasamento do artista, que neste salón de plenos trouxose unha moción para pedir que se iniciara o expediente de honra a Arturo Baltar, E todos os grupos políticos que estaban presentes naquel pleno votaron a favor de inicialo. Estamos en 2025 e desde o 18 non se fixo absolutamente nada. E o que se trae hoxe aquí non é diferente do que se ten falado outras veces. Ao fin e ao cabo, o que se está pedindo é difusión cultural, é dinamización cultural. Estamos pedindo que os espazos museísticos funcionen con normalidade, que se reivindique a produción cultural de Ourense, das nosas artistas, que o Concello sexa parte activa da recuperación dun Ourense que foi e que, aínda que se esforzan moito, en que non o sexa, sigue sendo vanguarda da cultura. E este goberno municipal, xa no anterior mandato, con socias ou sen socias, fixo todo o posible por desmantelar a cultura en Ourense. E xa sei que van dicir que cultura non é o que diga eu, nin o que diga o Bloque Nacionalista Galego. Iso é certo, a cultura non a definimos nós, tamén non vostedes, eh? E a riqueza cultural preséntase cando hai variedade na oferta da cultura. E eu penso que aí é onde está o problema de fondo, en entender que a cultura é excluínte, en entender que a escolla é un modelo cultural sobre outro e non que teñen que estar a disposición de todas as ofertas. E estou contando isto, <laughs> aínda que parezca un pouco fora de contexto, porque aparte para recordarlles que teñen pendiente iniciar o expediente de honra a Arturo Baltar, tamén porque os artistiñas defendían o acceso universal á cultura, que é algo que seguimos defendendo desde o Bloque Nacionalista Galego e que entendemos que é algo fundamental para construir unha cultura rica e diversa. E, por último, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos facer un pequeno matiz á moción, que cambia significativamente, pero que non ten nada, que é que a idea de que Arturo Baltar naceu no ano 24 é unha idea errada, que, de feito, varias fontes, propio Pepe Luis e tamén Antón Lopo, que foi un xornalista que fixo un libro sobre Arturo Baltar no ano 22, descubriu que a data e o lugar de nacemento reales eran na Habana no ano 31. Entón, por suposto, imos votar a favor desta moción, pero agardamos sermos outras quen esteamos no centenario para poder ofrecer, pois, poñer en valor a súa obra e reivindicarmos o seu legado. Grazas. Moitas gracias, Erea. E por parte do Partido Popular, doulle a palabra a Ana Méndez. Ana, cuando queiras. Vale, bos días a todos e a todas, feliz ano tamén. Nada, eu vou ser moi breve. En primeiro lugar, a verdade é que sí quero darlle as gracias a Natalia Benéitez por recordar todo o que foi Ourense, non? Recordar a estes artistas tan importantes. Evidentemente, a figura de Arturo Baltar é indiscutible como referente cultural, merece absolutamente todo o noso recoñecemento. Por suposto que estamos de acordo en que se reivindique a súa figura cun acto polo centenario do seu nacemento. Pero aproveito tamén para pedir a este goberno que se faga o mesmo con outros persoeiros que fixeron de Ourense unha cidade que foi berce de cultura, persoeiros como os que nomeaba a concelleira Natalia Benéitez ou os que podemos engadir pois outros como Otero Pedrayo, Lamas Carvajal, Curros Enríquez ou Olga Gallego. Se non impulsamos esa cultura, acabaremos cunha sociedade <laughs> bastante baleira de pensamento e a miúdo teño a sensación que é o que busca este goberno. Simplemente, en canto ao segundo punto da moción, eu teño as miñas dúbidas de que vostedes se informaran ben, porque os horarios deste espazo creo que sí se adaptan ás épocas do ano e que tamén se fixeron melloras de acondicionamento no espacio. De calquera xeito, por suposto, imos votar a favor da moción. Gracias. A continuación, por favor, Noa Rouco, de Democracia Ourensana. Buenos días a todos y a todas y, bueno, feliz año a vosotros y a los que nos están viendo. Bueno, en primer lugar, quiero empezar mi intervención expresando total respeto hacia la figura de Arturo Baltar, que dejó una huella imborrable en la ciudad, así como una contribución muy importante a nivel patrimonial y cultural. Bien, tras el fallecimiento del artista, se empezó un proceso para poder determinar La titularidad de las obras que le dejó al ayuntamiento en guarda y custodia. Es un procedimiento que a día de hoy no se ha finalizado. Aunque sabemos perfectamente quién es el heredero, necesitamos una claridad, pues, por escrito para poder proceder a realizar cualquier acto tal como un centenario. Es decir, necesitamos que esté por escrito porque realmente nosotros no marcamos los tiempos y continuamos a la espera de poder finalizar el procedimiento. Entonces, una celebración oficial, sin contar con esto, nos parece que no procede, porque no se puede no tener en cuenta a la familia ni a los seres queridos y allegados mientras continuemos con esa situación. Entonces, creemos que realmente la familia siempre debe estar en el centro de este tipo de actos, así como la gente más cercana, con lo cual, mientras no determinemos esa titularidad, pues bueno, como digo, creemos que no procedería a hacer un centenario, porque bueno, creo que es algo de bastante calibre como para no tener en cuenta quién es y quién no es, etcétera, y otros problemas que no vamos a mencionar aquí porque no corresponde. Bien, tal como dijo Natalia, no me voy a extender en cuanto a detalles acerca del artista, porque los enunció perfectamente, pero sí recalco que precisamente es conocido por los belenes y por el Museo Baltar, que gira en torno a la Navidad. Entonces, yo lo que me pregunto es si tanta importancia le dais al centenario, ¿por qué motivo viene hoy, 10 de enero, esta moción? Que la iniciativa está muy bien, todos queremos poner en valor y resaltar la figura del artista, pero dejamos pasar la Navidad, que se supone que es la época en la que más brilla la obra, dejamos pasar el centenario, yo creo que la iniciativa está muy bien, pero es un poco extemporánea a día de hoy. Con lo cual, tendría más sentido que esto viniese, hace 2 meses. Como digo, creemos que no procede por las circunstancias. Y después me sorprende muchísimo el segundo punto, y ahí agradezco a Ana que haya puntualizado que a lo mejor es que no se pasaron por el espacio, porque realmente este gobierno en los últimos 5 años invirtió muchísimo más en ese espacio de lo que anteriormente. Y paso a detallar, algunos de los puntos. Se invirtió en el control de humedades y de la temperatura, es decir, hay sistemas de deshumificación, en este caso para controlar la humedad relativa, la temperatura óptima, etcétera. En 2024 se quitaron todas las pinturas viejas de las ventanas y de las puertas, se restauraron todas. Incluso, si hubierais ido, habríais visto que la puerta de acceso se cambió de color. De todo esto es, seguimos siempre las indicaciones estrictas que nos hace el PERI para hacer modificaciones en estos espacios, y así lo hicimos. Después, hace más o menos un año y medio, se invirtieron alrededor de 15.000 euros en los sistemas de iluminación, porque estaban obsoletos y además eran los que quería el artista, que son LED, que van cambiando con la luz del día. Además de esto, también nos permite tener un ahorro energético, cosa también bastante importante. Después, también se trabaja en el reconocimiento externo. Se fue la obra de la Bilbaína a la exposición del Esperpento, estuvo en el Reina Sofía y precisamente nos la devolvieron antes de Navidad, como digo, la época en la que más brilla esta obra. El tema horario es lo mismo, lo que dijo Ana, se adapta perfectamente. Venimos de las Navidades, que es la temporada alta, y pusimos con contratación externa, 2 personas por la tarde y una por la mañana. A mayores de esto, ¿qué hemos hecho? Pues en el pliego de atención de espacios expositivos se incluyó ya este espacio para que esté contemplado. Entonces, quiero desmentir tajantemente el hecho de que esté en declive, de que esté abandonado, que no se mire para él, etcétera. Además de esto, es bastante irónico que hoy traigáis vosotros esta moción cuando el 30 de septiembre vinimos con una modificación de crédito, que venía con una memoria detallada para este espacio, que aún por encima hacíamos bastante hincapié en el tema de la cubierta, que es por donde más entran las humedades. Como sabéis, es un espacio que por muy cuidado que esté, va teniendo deficiencias con el tiempo, y es por donde más se filtran las humedades. Lo trajimos, lo detallamos y demás, y ¿qué hicisteis? Votar en contra. Entonces, hombre, es un poco tomadura de pelo que lo traigáis hoy, como los defensores del patrimonio, los salvadores de Cuando lleva meses ese problema ahí, lo manifestamos y votasteis en contra. Entonces, hombre, que lo traigáis hoy es un poco de risa. Entonces, ya digo, lo único que está aquí en declive es la coherencia. Entonces... Muchas gracias, Noa. Rouco, más claro agua, gracias. Por favor. Natalia Benítez, del Partido Socialista. Señora Rouco, a nosa coherencia estará en declive, pero a súa xa nin naceu, creo, do seu grupo municipal. Vamos a ver. Primeiro, esa modificación de crédito é falso que se vote en contra de reparar as humidades do espazo expositivo Baltar. Como vostede sabe, había outro repertorio de obras e accións que viñan en lote, como vostedes criticaban cando estaban na oposición, que facíamos os demais, e que tamén votaban en contra. Non se pode pervertir a realidade. Hai outras cousas que as que estamos en contra. Precisamente con iso non. E si me pasei por alí en varias ocasións, neste Nadal e todos os anos, normalmente. E falo con coñecemento de causa. Seguramente, por sorte ou por desgracia, durante máis anos ca vostede ou ca calquera dos que estén aquí. E dígolle, vamos a ver, sei perfectamente que este goberno, e teño que dicilo, e digo aquí, si acometeu durante todos estos anos obras necesarias para acondicionar ese espacio, pero fai falta moito máis. O primeiro, unha sinalética apropiada. O único cartel que hai, os únicos folletos turísticos que hai datan de fai case 15 anos, da Concellería de Cultura de cando gobernaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. De acordo? E os horarios, a pesar de que vostedes dicen que se puxeron persoas de reforzo, se subcontratou unha empresa, durante o Nadal houbo colas e houbo moita xente que se quedou sen ver o Belén de Baltar precisamente porque os horarios pechaban ás 8 da tarde, cando en moitos casos moitas desas persoas e as súas familias saían de traballar. E algúns deles presentaron solicitudes para que se ampliara ese horario non só en horario de mañá, que só era de 11 a 1, senón tamén en horario de tarde ata as 9 da noite. E iso é verídico e está aí, non é unha invención nosa. E ben, con respecto a isto, dicirlle á miña compañeira Erea, por suposto, bueno, tamén dicirlle, traémola agora porque nós non somos adivinos. No ano 2024, hasta que rematou, non nos sorprendía que o Concello de Ourense, o goberno municipal que temos aquí, non fixera ningún tipo de recoñecemento ou homenaxe a Arturo Baltar. Eso non nos sorprendía. Podía ser que tanto a Xunta de Galicia ou a Deputación Provincial si se acordaran dun escultor o máis importante de Ourense, un dos máis importantes do noso país. Sí, podían estar a tempo. Que quere que lle diga? Chega agora, pero nunca é tarde se a dita é boa. Ogallá que vostedes tomen nota e que entre todos, igual que se fixo coa aprobación do expediente de honores fai uns anos, lle poidamos rendir homenaxe desde esta institución e poidamos seguir conseguindo melloras independentemente de cando se celebre o seu centenario, porque Arturo era moi mirado con eso da idade, precisamente por eso surxen estas discrepancias de anos en donde naceu, cando naceu e de que maneira. Independentemente da data, ogallá que sexamos capaces todos de rendirlle homenaxe a esta persoa e a moitos outros da cultura que, por desgraza, desde que gobernan vostedes, teñen abandonados e van en declive tamén os espazos expositivos. O sea que, ogallá que o consenso funcione e que den un paso adiante para valorar a cultura da nosa cidade e poñela en valor, porque vostedes están de paso, pero a nosa cultura e a nosa identidade permanece. A continuación, do BNG, Erea Blanco, cando queiras. Sí, comentaba agora a concelleira que porque viña tarde, eu ratifico que foi no ano 31 porque vimos o carné e o carné non minte. Entón, <clears throat> creo que xa non vamos un mes tarde, senón que vamos con 6 anos de adianto, que, bueno, al final nun mes gañamos bastante tempo para celebrar o centenario como merece, e sí que concordo moito co que comentou a Natalia da sinalética. Eu creo que sí que non se está facendo ningún esforzo por parte do goberno municipal de dinamizar ese espazo <clears throat> a nivel de visibilizalo e indicar que existe. O sea, eu creo que igual que se fixo a programación de Nadal e se subiu e saltaron 20 notificacións da aplicación esta do demo, que se actualizou 20 veces, por certo, este decembro, creo que daba para indicar que iso existe, que está aberto, non sei, creo que podíase tratar de outra maneira, non? E precisamente que esa desidia, que non sei si xa como chamala, fai que, bueno, pois que a día de hoxe haxa quen se estea pensando en levar o Belén de Baltar de Ourense para unha localidade onde se lle queira máis, ou polo menos se lle respecte máis. E, por certo, falando de Arturo Baltar, non sei se lembrades que había unha estatua no Parque Miño que foi roubada e que non chegou nunca a ser restituída. Eu non sei si, bueno, podo imaxinar o que lle pasou á estatua, pero non sei <laughs> si hai intención desde o goberno municipal de recuperar esa estatua. E tamén o que dicía agora Noa da cuestión da titularidade do patrimonio, creo que ninguén falou con Pepe Luis, bueno, porque nós sí que lle preguntamos e el non dixo que en ningún momento ninguén se puxera en contacto con el. Si necesitades o número de teléfono, fomos a chegárvolo, pero creo que sí que cómpre pois seguir defendendo, non, que o museo e que toda a súa obra fique aquí, e tamén no futuro pois pensar en como se pode traer toda a obra que ten, porque como dixen é moi prolífica e non é só Belén, que é o máis famoso, pero bueno, que temos pois un artista que foi moi prolífico nesta cidade, que representou moitísimas cousas e que creo que, bueno, pois que habría que buscarlle outra dimensión ou unha forma de completar e poder ver todo o que fixo. Nada máis. A continuación, por favor, el PP, nada que decir. Bueno, e para concluir, no, Rouco. Nada, simplemente decirle a Natalia que, a ver, abrieron también los festivos si alguien trabaja hasta las 8 de la noche, si tiene tantísimo interés, yo creo que tiempo tuvo, ¿eh? Tiempo tuvo, y no creo que trabajasen desde la mañana hasta la noche. Así que tanto interés, yo creo que tuvieron forma de atajarlo. Bueno, la administración no puede ir por libre, como te digo, o sea, habiendo un tema sensible que nos de tratar aquí, pues no podemos ir por libre y adelantarnos a eso, pero gracias, Erea, por tu puntualización tan correcta en cuanto al año del nacimiento, entonces no vamos tardes, que vamos muy adelantados. Y en cuanto a los folletos, hombre, a ver, yo creo que ya hay que empezar a actualizarse y sobre todo imprimirlo y todo dípticos, trípticos yo abogo por dejar un poquito el papel de lado, está todo en internet, está todo digitalizado y a mayores de eso sí que le damos publicidad, tanto que cuando hacemos las ruedas informativas de Navidad, decimos precisamente, mencionamos el horario del Museo de Arturo Baltar y le damos la misma promoción que a cualquier otra actividad de Navidad, con lo cual no podéis decir que no se promocione, que no esté en la web, porque está igual que cualquier otra cosa de la Navidad. Y nada más, simplemente decir eso, que desmiento totalmente el declive del que habláis, o sea, no se puede disfrazar la realidad y si estuviste allí, pues no mientas, Natalia. No mientas porque no hay nada en declive. Gracias. Bueno, pues nada. Bueno, pues un poco en la línea que decía Noa y tocando también tangencialmente este tema, me llama la atención porque tiene mucho que ver también con muchas críticas y argumentos que se dicen de el arte minoritario, de que mucha gente cuando un arte minoritario, pues a mucha gente pues no le gusta y tiene poco público, es decir, que no le gusta a la gran mayoría y arrastra poco público, siempre dice, oye, esto tenéis que promocionarlo más. No estoy diciendo en este caso, obviamente, que el Belén de Baltar se encuadre en eso, porque yo creo que le gustaría a la gran mayoría de los que van allí, lo ven, realmente sí que le gustaría, ¿no? Pero también es verdad que tenemos que tener cuidado con ese argumento de decir, no, es que esto, para que tenga más gente hay que promocionarlo más. Muchas veces yo creo que el Belén de Baltar está bastante bien promocionado, como decía Noa Rouco, pero ese argumento se utiliza muchísimo en otros eventos minoritarios que dicen, oiga, es que hay que promocionarlo más. Y entonces me llama la atención una cosa, que lo que me dicen no es opinable. Es decir, si nosotros vemos la programación, el dinero que se gasta el Ayuntamiento de Ourense y la Diputación y la Xunta de Galicia en temas artísticos, los tres, vemos que a lo mejor la mitad del dinero se gasta en arte minoritario, cuando realmente representan al 10% de la población. Entonces, claro, oye, estamos gastando, es realmente injusto, no es democrático, porque estamos gastando en el arte minoritario la mitad de los recursos y, aún así, muchos eventos, pues no va gente. Y entonces dicen muchos artistas y compañías, es que hay que promocionarlo más. Y yo le digo, más todavía, Dios mío, más todavía. Tenéis una cuota del 50% en dinero público y aún queréis más, cuando realmente vuestra cuota debería ser el 10%. Bueno, es simplemente criticando esos argumentos que se hacen, que no estoy de acuerdo. En este caso creo que el tema del Belén de Baltar creo que está promocionado. ¿Iría más gente si se promociona más? Pues sí, hombre, seguramente un poco más, pero también es verdad que tenemos que dimensionar todo. Es decir, nosotros tenemos que promocionar de todo un poco. Entonces tampoco podemos hacer una campaña bestial para subir un 10% de visitantes, ¿no? Entonces yo creo que la promoción también tenemos que dimensionarla porque es una cuestión de recursos y de energía. No podemos quemar a la gente todos los días, Belén de Baltar, Belén de Baltar, Belén de Baltar, para que vayan un 10% más. Oye, si no van con todo lo que la gente lo conoce, ¿qué quieres? Bueno, hay otros eventos. A ver, te estás riendo y digo yo una cosa. Hay eventos que promocionamos y van miles de personas. El Belén de Baltar lo promocionamos y van muchas menos. Y entonces tú dices, no, es que hay que promocionarlo más. Es lo que decía de la música clásica, chica. ¿Cuánto quieres promocionarlo? Es que, ¿quieres que todos los días estemos Belén de Baltar, Belén de Baltar, Belén de Baltar? Por favor, ¿vale? Si no sabes nada de marketing, no te rías, chica. Que todos los días Belén de Baltar, Belén de Baltar, Belén de Baltar. No, señor. El tema del Halloween se promociona antes del Halloween una temporada. No estamos todo el día Halloween, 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 Halloween. Y porque lo digamos no va a ir más gente, no va a ir más gente, no. ¿Tú viste lo que pasó con la cabalgata? La cabalgata se cambió, en el último momento se cambió de recorrido por el tema por evitar si llovía antes de la cabalgata. Yo ya sabía, tenía información privilegiada de que durante la cabalgata no iba a llover, pero por si antes de la cabalgata llovía, teníamos que resguardar allí a toda la comitiva, ¿no? Vale, entonces se cambió. Oye, se enteró todo el mundo, se enteró todo el mundo en un día. Vale, entonces tú tranquila, que el Belén de Baltar, todo el mundo sabe que está allí. Si no van más es porque no quieren. Acéptalo. Vale, bueno, acéptalo, no quieren. Bueno, yo mismo, a mí me gusta el Belén de Baltar, sé dónde está. Pues llevo 4 años sin ir, o 3. Ya lo vi. ¿Y qué? Porque me lo digas que está allí no voy a ir, porque me lo repiten veces no voy a ir. Y las veces que voy me gusta, coño, pero no fui. Tengo otras cosas que no sé. No fui, y lo conozco y me gusta. E non fun. Se me estás todo o día que co rollo aí, pois cambio de canal. Joder. Vale. Ao final vanse coller manía, se o repiten moito, cóllense manía. Bueno, pues nada máis. Vamos a votar este tema. Votos a favor? PP, PSOE y BNG. Votos en contra ninguno y abstención. Muy bien. Bueno, pues nos vamos ya ahora a otra sección, que será ruegos y preguntas, y yo creo que el pleno ya se da por finalizado, ¿no? Prácticamente, ¿no? Entonces, en ruegos y preguntas, nada, vamos a empezar por el BNG, son 6, y luego los demás partidos, PSOE y BNG. Entonces, por favor, no hay que agotarlas, obviamente, las preguntas, y vamos a ver si las damos respondido aquí o por escrito. Señor Seara, por favor, cuando quiera. Bueno, pois estas que vou a facer son dúas patrocinadas por Cabreiroá. A primeira... sí, porque a verdad que ten tela. Eu non lle fixen moito caso, tomei coña, pero a min paréceme... Ahora te explico por qué. Que desde o punto de vista ético había que darlle unha volta, así é conveniente facer publicidade de unha empresa de bebidas, non? Da igual, da igual. Bueno, a primeira é, dos 17 vasos das 5 zonas termais coas que contamos, somente se están abertos a día de hoxe dous na Burga de Canedo. A pregunta é, cando está previsto aperturar o resto? Bueno, eso es una pregunta que es una falsedad, porque usted sabe que muchos de esos vasos han quedado inutilizados por la nueva normativa de la Xunta de Galicia, con lo cual no se pueden utilizar. Que los hayan construido no es culpa nuestra. Por otro lado, que usted hable de los vasos y meta ahí, fíjese usted cómo mienta la población, y meta los de Muiño cuando están inundados y los de la Chavasqueira que están inundados, yo no tengo culpa de que el río Miño suba y los inunde, y la culpa es de quien los hizo a beira do río, que fueron los últimos en inaugurarlo fue el PSOE y el BNG, los últimos que se hicieron. Yo, si quiere, hablamos con el tema de Fenosa, del mismo modo que intervine para el tema de la lluvia con la cabalgata, podría mirar algo para el río, para las termas, pero eso ya cuesta un poco más, ¿sabe? Los milagros tardan un poco más. Bueno, entonces, y luego respecto a la apertura de las burgas, pues creo que es inminente. Siguiente pregunta. Van pasando meses, incluso anos, as débedas con parte do persoal municipal seguen acumulándose. Cando está previsto saldar as débedas que o Concello mantén a día de hoxe, incumprindo ademais varias sentencias xudiciais, tanto cos bombeiros como coa policía local? Non lo sé, pero están siguiendo sus procesos burocráticos, y usted sabe también que muchos de estos temas están parados porque han estado en distintos departamentos del Ayuntamiento de Ourense, donde lo tienen los funcionarios retenidos y pasan los días legales. Es decir, sabes tú que hay departamentos que tienen 10 días para hacerlo y no lo hacen en 10 días, con lo cual usted sabe mejor que nadie que está en muchos departamentos funcionariales y que nosotros no está exactamente que dependa de nosotros. Siga, por favor. En la tercera pregunta. Vistas as críticas recibidas pola utilización de animais vivos tanto na cabalgata de Reis como na visita de Papá Noel, teñen previsto prescindir do seu uso en anos vindeiros? Es una pregunta capciosa porque críticas, usted lo dice, de una minoría. Entonces, las críticas, usted parece que es una crítica de una mayoría cuando es una crítica de una minoría. Entonces, la pregunta es capciosa, ¿vale? Nosotros, claro, se me entiende, las críticas cero no existen. Entonces, lo que sí le puedo decir es que nosotros cumpliremos la ley de, obviamente, animal en todos la cumpliremos siempre, Con lo cual, haremos lo que la ley permita. Cuarta pregunta. Cuarta, por favor. É un rogo. Estes días estase a instalar a sinalización que advirte das zonas videovixiadas nos accesos á zona histórica. Unha sinalización que se está a poñer exclusivamente en castelán, vulnerando claramente a normativa vixente e supondo un ataco máis cara ao galego, lingua propia e cooficial do país. Polo que lle rogamos modifiquen dita cartelería para que na mesma figure canto menos tamén en galego. Muy bien. Y quinto ruego pregunta. Como está patrocinado, pois falamos todos. A quinta é outro rogo, os dous seguintes son dous rogos. Ten que ver coa situación que levou a facer onte pais, familiares e nais por o centro de discapacidade, o CAP de Ourense, que levan anos loitando con acordos de todas as organizacións políticas aquí presentes, recentes, ademais, na Deputación Provincial, a favor do CAP, de xestión pública directa. O rogo que lle facemos é que dende o Concello se promova algún tipo de iniciativa como pode ser pro vindeiro pleno unha declaración institucional de apoio ás reivindicacións destas familias. Ya se hizo en la Diputación, se hizo en mil sitios, se tocó mil temas de este tema, ya tocaron mil temas por un tema donde lo más importante es hacer el centro, ya se hizo el centro, que desde aquí además, no sé si las primeras mociones las llevamos nosotros, creo que la primera moción hace 8 años nosotros, que fue obviamente por propuesta de los padres, ¿no? Y bueno, creo que esto ya se hizo en muchísimos sitios, se debatió en la Xunta de Galicia, en la Diputación se hizo, incluso el PP cambió el sentido del voto, porque el PP siempre apostaba por la externalización, que de hecho se va a hacer externalización en la Xunta de Galicia. Entonces no sé qué más quieren hacer en este sentido que afrontar la realidad. La realidad es que la Xunta de Galicia lo va a licitar así, y lo va a licitar y externalizar y ya está. As realidades non son as que dibuxa a Xunta de Galicia, eh? A realidade Si lo van a externalizar. A realidade no, digo que la realidad es que lo van a externalizar. Familias, eh? La realidad es que lo van a externalizar. Xa, bueno, pero esas realidades pódense modificar. Esas realidades pódense Sí, pero es un tema de la Xunta de Galicia. Bueno, el número 6, por pero favor. somos unha institución como tal, poderemos facer unha declaración institucional para que se o teñen a ben. Una institucional para quedar bien, que es lo que se busca, quedar bien, señor, es quedar bien, es quedar bien. Que se cambie es quedar bien, pois a que no se va a hacer. O sea, el propio PP va a votar a favor y luego la Xunta de Galicia va a hacer lo contrario. Entonces, para quedar bien. Vostede levantou a mao fai un mes na Deputación e aquí xa está dicindo o contrario. Bueno, moi ben. Yo no, perdone, a ver si aprende, yo no levanté la bueno, mano. non, porque non estabas, efectivamente, porque marchache bien, de xeito respetuoso tamén cas familias, sí, é certo. El 6. Perdón por o matiz. O sexto, pois volvendo a conta co da senda peonil e a controversia que está a xerar entre o Concello e a propia Xunta, que se ten manifestado aquí tamén en algún pleno por parte do propio concelleiro, o que lle trasladamos como rogo é que no momento en que esta sexa rematada, por parte dos servicios técnicos municipais se sexa especialmente escrupuloso en avaliar o cumprimento do proxecto, que inicialmente estaba previsto, os materiales empregados, cumprimento de prazos e todo aquilo que se considere conveniente para evitar, como ten acontecido en outros casos, xa nos ten pasado a este concello, que as obras da Xunta que queden en moi mal estado. Temos recente exemplo de Marcelo Macías. Entón o rogo é que se faga un escrupuloso seguimento de esa senda peonil que aquí hasta se ten tildado de chapuceira por parte súa. Bastante temos con fiscalizar as nosas obras, porque ten que fiscalizar a da Xunta de Galicia, se meteron todos os materiales e ir a mirar cos técnicos. O sea, é o que me faltaba. É o que nos faltaba a nós, señor. Tenemos que fiscalizar as nosas. Vale, é como que me decía fai pouco alguén preguntou na Xunta de Área, que me preguntaron a mí, oye, que le contestamos? Que me pregunta alguén le preguntó, creo que del bloque, e dice, cuáles han sido sus propuestas, cuáles han sido nuestras propuestas en materias del transporte o algo así. Y yo, pues esto es el colmo. Usted tiene que fiscalizar lo hecho. Mis propuestas que me quiere fiscalizar el programa electoral. Haga usted memoria o vaya a la hemeroteca, a mí que me cuenta. Bueno, vamos ya al PSOE, que son 6 ruegos o preguntas, por favor. Segundiño, señor Barquero. Bos días. Cando imos volver a ter trens turísticos das Hermas en Ourense despois de desaparecer xa fai meses? Bueno, el tren turístico, nuestra idea es licitarlo, e incluso ahora va a ir con la compañía metropolitana, pero en el futuro se puede desligar. Y bueno, la verdad que sí que es verdad que el tren turístico estaba muy mal conceptuado porque se utilizaba un tema turístico como línea de transporte y a la tarifa de transporte habitual. El tren es turístico en todos los sitios, pues tiene un precio mucho más elevado porque es realmente turístico, no puede ir por la línea regular de transporte urbano, no puede tener el mismo precio regular y nuestra idea es esa, separarlo totalmente. Entonces, cuando es un tren turístico que vaya hasta Outariz, tiene que tener un precio como tren turístico y luego el transporte, pues otro. Y lo que queremos es separarlo, pero va a tardar por lo menos más de un año así, porque hasta que se adjudiquen las líneas y todo eso, pues se va a llevar tiempo. De todas formas, el servicio se está dando igual, pero no como tren turístico, no con el chuchu. Para cando os orzamentos do 2025? Pues primero vamos a intentar aprobar, me parece que las ordenanzas del agua y la basura, y a continuación ya ellos. Entonces debería ser, obviamente, antes del verano. De este año. Van a estar muy bien, además, ¿eh? El 3, por favor. El 3, ¿quién es? Ay, Dios mío. Bueno, dúas preguntiñas. Unha, na última xunta de área de Servizos Sociais e Igualdade falaban de que por fin iban a desbloquear o tema do rueiro femenino a través de expedientes de incoación de expedientes de honra de maneira independiente a cada unha das figuras femininas. Entonces, a pregunta é que prazos ou que horizonte teñen previsto xa neste ano 2025 para activar o primeiro expediente de honra deste rueiro. Entendemos que a Olga Gallego, que é a muller que máis avales recolleu dentro do rueiro feminino. Por escrito le contestamos. Cuarta, por favor. Vale. Con respecto a un tema que quedou no tinteiro, que era o do paso a nivel de Peliquín, como recordarán, está pendente por parte de todos os grupos políticos que apoiamos aos veciños e veciñas, a excepción de Democracia Ourensana, pois firmar unha declaración institucional en apoio a esos veciños e ás súas reivindicacións. O que lle trasladou o goberno municipal a eses veciños é que encargara un estudo topográfico para saber si era viable ou non. Agora, a pregunta é, teñen ese estudo, é viable ou non, que van facer? A ver, yo creo que este cuarto ruego pregunta es una hipocresía similar al que pasó en la moción de Arturo Baltar, en la que ustedes piden una dignificación y una mejora y al final votan en contra. Nos dejamos aquí. Mire, esto es aquí igual que lo del tema de externalización. En el tema de Pilipín, ustedes saben que quien lo hizo es el Estado español y están gobernando el PSOE, ustedes. Entonces, ustedes, que son los que hicieron esta obra que no es del gusto de los vecinos, que ahora vengan aquí. El mismo PSOE que hace eso en Madrid, viene a Orense a través de su franquicia aquí local y dice, oiga, esto es intolerable, tenemos que hacer algo, una declaración institucional, sabiendo que no vale para nada. Porque la obra obviamente ya está licitada y adjudicada, ¿no? Ya está adjudicado, ¿no? Entonces, algo que se va a hacer sí o sí, que fueron ustedes los culpables, y dice, no, vamos a hacer una declaración institucional. ¿para qué? ¿Para quedar bien? ¿Para conseguir cuatro votiños? Son unos auténticos hipócritas, señoras. En esto ya no hay nada que hacer, porque el PSOE es el que hizo eso. Y luego, desde aquí del ayuntamiento se informó técnicamente, se informó creo que un mes después de llegar nosotros aquí, un tema técnico con un mero formalismo, pero estaba todo hecho. El PP en esos 4 años creo que tampoco tuvo mucho que ver, porque fue de 2015 al 2019, y realmente cuando se hubo que hacer alegaciones es en la época en la que no se hizo, y estaba gobernando creo que es el PSOE o el PP. Alegaciones que seguramente no nos hubieran atendido. En cualquier caso, el PSOE hizo esa obra. Y usted ahora quiere quedar bien cuando sabe que se va a hacer con los vecinos. Hombre, no sea hipócrita. Punto número 5. O período de alegacións ao proxecto de Peliquín foi durante este mandato. E o Concello de Ourense, este goberno municipal, foi o que avalou o proxecto de Adif. Esa No, eso es mentira. No, mire, eso es mentira. No, es falso. Mire, lo que es medible no es opinable, señora. En el periodo de alegaciones no era durante este mandato, es usted una auténtica mentirosa. Y el próximo día traemos la cronología. Es usted una mentirosa, como acostumbra, ¿vale? Y en este pleno, en este mandato del año 2019, lo único que hubo fue un tema formalismo técnico que contestó el señor, creo que era Ocampo, un ingeniero de caminos que teníamos aquí, y entonces por un tema técnico contestó él. No era un tema político en absoluto. Así que no mienta la población, ¿vale? Es un tema que ustedes hizo y el culpable es el PSOE. El PSOE el que se hizo la obra de Peliquín. Entonces tú te la chupas y tú te la tragas. Esa obra te la chupas tú. Hablo, a ver, lo hablo metafóricamente. A ver, hombre, lo hablo metafóricamente. Bueno, me da igual, es una expresión metafórica, lenguaje vulgar, pero metafórica. No, te lo comes tú esa obra, ¿vale? Porque el culpable... No, ¿cómo es culpable yo si la obra la hace el PSOE, señora? No, esa obra la hizo el PSOE y es el culpable el PSOE. Vamos ya al punto número 5. Pero en esto el culpable es el PSOE y os lo coméis vosotros, con patatas. Punto número 5. Esta é unha pregunta referente ás subvencións das AMPAs para a concelleira Tamara, dona Tamara, por saber si a día de hoxe se van pagar ou se fiscalizadas ou se perden. Entón, quería saber que está a ocorrer. Se le contestará por escrito. Y la número 6, por favor. E tamén para Tamara, si ten a ben, si se vai recuperar o Consello Escolar Municipal ou se deixará esmorecer. Sí, tranquila, entendinte. En principio non se contempla, de feito, bueno, xa leva varios anos, incluso anteriores a esta legislatura, desde... Correcto. Muchas gracias, Partido Socialista. Vamos con el Partido Popular. Tienen 6 ruegos o preguntas en caso de que los quieran agotar. La primera, nadie, sí. Es Noelia del PP. Un segundiño. Cuando quieras. Bueno, yo no sé si viene bien esta foto y si se pueden ubicar todos. Este lago, porque no es un charco, se encuentra en donde finaliza, en uno de los límites de la plaza de la estación intermodal, al lado de una parada de autobuses, y lo sufren cada vez que llueve las vecinas y vecinos del puente, porque además es el acceso, ¿no?, que hay al centro de salud. Yo no sé de quién es responsabilidad, si es responsabilidad municipal, nosotros lo que queremos hoy es que se actúe, y si no es responsabilidad municipal, pues que se inste a la administración competente para solucionar este problema que sí de verdad está ocasionando una dificultad a los vecinos y vecinas del puente y que es muy transitado. Muchas gracias. Punto número, ruego, pregunta número 2. Y No, es un ruego, es un ruego. Y del ¿Quieres decir algo? mismo Espera, que le van a decir No, algo de ese ruego. Yo no quiero que Le van a me decir algo del contestes un ruego. Ah. Ya que dice un ruego, un segundo. La vía es titularidad de Fomento y el defecto seguramente es de las obras de Adif, pero trataremos de gestionarlo para que lo subsanen. Gracias. Vale. Yo se lo agradezco porque este es un problema que se ha quedado desde que acabaron las obras, ya no es de ayer y lo llevan sufriendo mucho tiempo. Entonces, el ayuntamiento tiene que defender también los intereses de los vecinos. Bueno, pues la misma situación podemos observar en esta otra foto, que es de la avenida de Santiago. En el cruce que hay antes de la Plaza de la Marina. El otro día que llovía podíamos ver cómo los coches literalmente bañaban a las personas que circulan por esa acera. Entonces, el mismo ruego que antes, si es de titularidad municipal, que se arregle y si no, que se inste a la administración competente para que dé solución a este problema. Dicen que es titularidad de Fomento del Estado español. Vale, punto número 3 del PP. Ningún más ruego ni pregunta, ¿no? Bueno, pues concluye el pleno y buen fin de semana.